Bueno, boa tarde. Vamos a comenzar, abrimos a sesión do pleno ordinario que puxemos para hoxe día 21 con 7 puntos no orde do día, que algúns son breves e outros serán un pouco máis extensos, supoño. Empezamos polo primeiro, que é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión extraordinaria do pleno do 7/4/25. Algúnha observación, algunha anotación? Entón votamos votos a favor da aprobación da acta. Entón, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto segundo, que é actuacións preparatorias para a nova contratación da concesión do servicio de abastecemento de auga para consumo humano e saneamento, tratamento e depuración de augas residuais, ciclo integral da auga do Concello de Miño. Dou lectura á proposta, que di así: o Concello de Miño, na sesión extraordinaria do pleno celebrado o día 6 de febreiro de 2025, acordou aprobar inicialmente o estudo de viabilidade económico-financeira, o anteproxecto de construción das obras vinculadas á concesión de servicios do ciclo integral da auga do Concello de Miño e a proposta de estrutura de costes asinados polo doutor enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, don Juan Cajiao Villar. O pasado 26 de febreiro de 2025 publicouse no Boletín Oficial da Provincia o anuncio de exposición pública de conformidade co establecido no artigo 49 da Lei 7/85 de bases de réxime local. O expediente quedou sometido a información pública polo prazo dun mes e a proposta de estrutura de costes polo prazo de 20 días. Con data 9 de abril de 2025, o secretario occidental municipal emitiu un certificado no que indica que, revisado o rexistro de entrada do Concello do 26 de febreiro de 2025 ao 27 de marzo de 2025, faise constar que, en relación ao expediente da aprobación inicial das actuacións preparatorias para a nova contratación da concesión do servicio de abastecemento de auga para consumo humano, tratamento e depuración de augas residuais, ciclo integral da auga do Concello, constan presentadas alegacións pola empresa Viacua Gestión Integral de Aguas de Galicia, en data 26 de marzo de 2025, é dicir, dentro de prazo. Con data 8 de abril de 2025, o señor e o doutor enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, don Juan Cajiao Villar, presenta informe de resposta ás alegacións presentadas por Viacua Gestión Integral de Aguas de Galicia S.A. A vista dos antecedentes e fundamentos expostos anteriormente, esta Alcaldía Presidencia, en uso das facultades que lle confire o ordenamento xurídico, pola presente propón que pola Corporación Municipal en pleno, previo ditame da Comisión de Asuntos Xerais do Pleno, adote o seguinte acordo. Primeiro, desestimar a alegación presentada por Viacua Gestión Integral de Aguas de Galicia nos seguintes puntos: suposta omisión dos anos de prórroga no cálculo de valor estimado do contrato, suposto error na TIR do contrato, discrepancia entre o número de contadores e de usuarios, inclusión da renovación de contadores no anteproxecto e observación sobre o desenvolvemento do anteproxecto, a priorización de actuacións e a financiación da conservación, segundo o informe emitido polo señor don Juan Cajiao Villar. Segundo, estimar a alegación presentada por Viacua Gestión Integral de Augas de Galicia en relación á discrepancia no valor estimado do contrato, segundo o informe emitido polo señor don Juan Cajiao Villar. Terceiro, estimar parcialmente a alegación presentada por Viacua en relación á falta de concreción de ingresos por tarifas mixtas no ano 1, segundo o informe emitido por don Juan Cajiao Villar. Cuarto, aprobar definitivamente o estudo de viabilidade económico-financeira asinado en data 1 de abril de 2025 polo señor Juan Cajiao Villar, en tanto que documentación preparatoria da futura e proxectada contratación da concesión de servicios para a xestión do ciclo integral da auga do Concello de Miño, nos propios termos en que aparece incorporado no expediente. Quinto, aprobar definitivamente o anteproxecto de construción das obras vinculadas á concesión de servicios do ciclo integral da auga do Concello de Miño, asinado en data 9 de decembro de 2024 polo doutor enxeñeiro de Camiños, Canales e Portos, don Juan Cajiao Villar, en tanto que documentación preparatoria da futura e proxectada contratación da concesión de servicios sinalada nos propios termos en que aparece incorporado no expediente. Sexto, aprobar definitivamente a proposta de estrutura de costes asinada en data 5 de decembro de 2024 polo doutor enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, don Juan Cajiao Villar, en tanto que documentación preparatoria da futura e proxectada contratación da concesión de servicios para a xestión do ciclo integral da auga nos propios termos en que aparece incorporada tamén no expediente. Sétimo, remitir para informe ao Comité Superior de Precios do Estado ou, no seu caso, do órgano autonómico consultivo correspondente. Bueno, outro día comentamos sobre este tema, tratámoslo na Comisión de Asuntos Xerais. Como vestedes, hai un informe, máis ben unhas alegacións, non?, que presenta Viacua. Esas alegacións
en algunhas partes, efectivamente eran acertadas, de que había algúns erros ou melloras a incorporar no texto da proposta, e foron remitidas ao enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos que nos fixo para o noso estudo, e este enxeñeiro contestou ás distintas alegacións que presentou Viacua. En algúns casos non as acepta porque efectivamente non se produce horror ou era un error meramente inmaterial, e en outros casos as acepta, que é o que acabo de ler agora na proposta. Entonces, isto agora toca debatilo no pleno e, por lo tanto, sometelo a votación. Non sei se queredes comentar algún aspecto do asunto. Bueno, entón eu creo que é un tema bastante claro, bastante técnico ademais, co cual seguimos a tramitación. Vamos a votar. Entón, votos a favor da proposta, 7 votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Moi ben, queda dictaminado por maioría absoluta. Pasamos, polo tanto, ao punto seguinte, que é a dación de contas das resolucións da Alcaldía dende o día 10 de febreiro de 2025, resolución número 88/2025, ata a resolución do 13 de 4 de 2025, resolución número 333/2025. Algún comentario, algunha observación? Bueno, esta resolución está de la recibindo periódicamente, non con normalidade. Vale, dado conta, pasamos ao seguinte punto, que é a dación de contas das actas da Xunta de Goberno Local das seguintes datas: 11 de febreiro de 2025, 19 de febreiro 2025, 7 de marzo de 2025, 19 de marzo de 2025 e 25 de marzo de 2025. Algún comentario, algunha observación? Dado conta, pasamos ao punto número 5, que, como vestedes, ten 5 apartados. Hai 5 mocións presentadas dentro do prazo, e esas mocións, a primeira que temos é a do Grupo Municipal Popular do Concello de Miño, sobre superávit presupostario do ano 2024. Entón, se queres, Fátima, ler a... Bueno, como está incorporada, xa non votamos a urxencia, pero xa está incorporada na orde do día. Vale, que antes sempre se votaba a urxencia porque non estaba na orde. Entón, Fátima, cando queres. Bueno, boas tardes. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023, debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para o ano 2025, nin se definiron os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupostaria e Sostibilidade Financiera en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 establecido na disposición adicional sexta da mencionada Lei Orgánica. Dada a actual situación financiera dos concellos e o retraso do Goberno de España en abordar o novo sistema de financiación autonómica para que, unha vez establecido este, pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locais facer fronte ao incremento dos prezos dos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e prestación de servizos aos cidadáns, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para o ano 2025. Neste contexto é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior, nos termos que establece a disposición adicional sexta que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario que van desde a realización de inversións ao pago a provedores ou a amortización de débeda. Polo exposto, solicitamos instar ao Goberno de España que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupostaria e Sostibilidade Financiera, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupostario que van dende a realización de inversións ao pago a provedores ou a amortización de débeda. Moi ben. Bueno, non sei se querías ti... Sí. Bueno, vamos a ver isto que se pide xa está establecido, non fai falta
instar a que se aprobe ningún real decreto, porque durante os exercicios 2020, 21, 22 e 23 suspenderonse as reglas fiscais en España, seguindo as recomendacións da Comisión Europea, que decidiu aplicar a cláusula xeral de salvagarda do Pacto de Estabilidade e Crecemento para amortiguar os efectos da pandemia causada polo COVID-19 e posteriormente os efectos da guerra de Ucrania. Na comunicación que remite a Comisión Europea ao Consello Europeo de 8 de marzo 23, no apartado 5, xa se establece a retirada da cláusula xeral de salvaguarda a partir de diciembre do 23, foi. E as reglas fiscais aplicables ás administracións públicas quedan reactivadas no 2024 e quedan os concellos obrigados ao seu cumprimento. Tamén están operativas para o ano 2025, salvo que o Ministerio nos diga o contrario. Fai uns meses, 3 ou 4 meses, xa se fixeron unhas xornadas en Mariñán nas que se explicou como se iban a aplicar estas reglas fiscais, a suspensión, a terminación das reglas fiscais e a normativa que se viña aplicando, que era a mesma que se aplicaba antes. Polo tanto, non vamos a votar a favor. Moi ben. Eu aquí en este tema, que é un tema un pouco controvertido, porque efectivamente se suspenderon durante varios anos, como acaba de dicir a compañeira Emma, pero tamén hai unha situación que é a nosa situación concreta do Concello, que eu creo que, si te parece, María, se te parece, explícate un pouco, porque aunque nos aprobasen o que aprobasen, a nos non se nos aplicaría, pois non estamos na situación esa. Entón, sí, podes explicar. O que di o alcalde é certo. Nos requisitos da disposición adicional esta non cumprimos o de que non estamos exentos da necesidade de autorización para o endebedamento. Entón, nunca poderíamos aplicar a disposición adicional 16. Por lo tanto, non se nos aplicaría. Non se nos aplicaría, claro. Sí. Bueno, moi boa tarde a todas. Dicir que, dos ideólogos das regras fiscais, os de primeiros bancos e despois as persoas, todo para a débeda por riba dos intereses e necesidades dos cidadás, da man dos que lle negan un día sí e outro tamén aos concellos desde a Xunta de Galiza un financiamento digno e igual, dos que cando gobernan os seus na Moncloa sofren amnesia e non lembran nin unha soa vez reclamar un novo sistema de financiamento autonómico ou local. Chega hoxe esta moción que lle reclama o Estado que lles permite aos concellos destinar un superávit do 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior. Permítanme que, en primeiro lugar, apunte unha cuestión sobre a redacción desta moción que non é ni meio intencionada nin tampouco verdade, é que destapa a verdadeira hipocresía do PP con esta moción. É que vostedes o que din é que desde o Goberno do Estado non se definiron os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera para o ano 25. E non é certo. Si que o definiron, levouse o Congreso dos Deputados e das Deputadas. De feito, os obxectivos de déficit para 2025 retomaban os que inicialmente decidira o Goberno do Estado e que foran recitados pola maioría do PP no Senado e despois de novo no Congreso, onde se pretendía ofrecer unha maior marxe fiscal a comunidades autónomas e concellos. No caso das entidades locais, mellorábase o condicionamento do déficit desde a existencia dun superávit do 0,2% a un déficit do 0%, condicións que se prevían para todo o período 25-27. Por isto, o déficit previsto para comunidades e entes locais supuña unha leve mellora para os próximos 3 anos, sen esquecer, iso sí, os problemas de financiamento de servizos básicos que a Xunta de Galiza e os concellos sofren como consecuencia do retraso na reforma e adecuación do sistema de financiamento autonómico e local para as administracións galegas, que nesta altura é unha responsabilidade do Goberno do Estado. E sen esquecer tampouco o feito de que a Administración Central segue a reservar para si propia a maior capacidade de incorrer en déficit, malia que sexan as comunidades autónomas as que deben soportar o alto custo dos servizos públicos fundamentais, sanidade, educación e servizos sociais, máis a Xunta de Galiza, así. Porque iso de que teñen vostedes competencias en servizos sociais, teñenas formalmente. Outra cousa é a práctica, o interese ou como se exercen. Por non falar de que deixaron máis de 1.000 millóns de euros en gastar do orzamento da Xunta de Galiza de 2023. Esta é unha demanda que se pode considerar razoável no sentido de reclamar que se pode utilizar o superávit orzamentario e os remanentes de tesorería xerados para obrigas de pagamentos a proveedores, amortización de débeda ou investimentos sustentáveis, sen que estes gastos, engadiríamos nos, desde o BNG, non se xa gasto computável a efectos de aplicación da regra de gasto que recolle a propia lei. Mais, seguimos a analizar a situación dos concellos galegos, sería mellor sentar,
porque igual marea un pouco. A estas alturas non é ningún segredo os problemas de infrafinanciamento que están a sufrir os concellos galegos e que se veñen poñendo de manifesto públicamente e que seguen plasmados nas resolucións aprobadas pola FEGAM na Asamblea Xeral celebrada en novembro do ano 23. O propio Consello de Contas de Galiza, tras analizar as contas xerais dos municipios, puxe de manifesto que hoxe hai 16 concellos que se atopan nunha situación límite de sustentabilidade económica e financiera, ao ter nas súas liquidacións orzamentarias un aforro neto negativo e un remanente de tesorería tamén negativo. E son outros 62 concellos os que teñen algúns destes dous problemas, poñendo en xaque as súas economías. Todo isto se deriva en parte da continua asunción polos concellos de competencias impropias, ofrecendo servizos e realizando actuacións que non lle corresponden e que en moitos casos a administración delegante non acompaña o suficiente financiamento, tendo que asumir estes custes as propias entidades locais, como por exemplo, e xa falábamos antes, dos servizos sociais, nomeadamente o servizo de atención no fogar. Dos 627 millóns de euros que a Xunta destina sobre o papel aos concellos no orzamento de 2025, só o 20% se reparte a través do Fondo de Cooperación Local, dos cales só 118 millóns se reparten con criterios obxectivos e incondicionados, e o resto, o 80%, estamos falando de 509 millóns de euros, a través de liñas de subvencións e convenios con criterios condicionados ou a dedo, e néganse a incluílos no mencionado fondo como financiamento incondicional, tal e como veñen reclamando todos os concellos de forma unánime na FEGAM. A reivindicación da súa moción non nos é allea, compartímola no fondo, mas esta situación podían ter evitado cos seus votos no Congreso dos Deputados e, sobre todo, non nos podemos abstraer do maltrato da Xunta de Galiza aos concellos galegos. Se lle preocupa a situación que viven os concellos do país, muden as súas políticas desde a Xunta de Galiza, a vez que demandan un marco certeiro para o uso de superávit de 2024, aumenten o Fondo de Cooperación Local e executen o orzamento da Xunta de Galiza. Por todo isto, desde o meu grupo, ímonos a abster. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Algún comentario máis? Alguna intervención? Sí. Bueno, a mí me gustaría sinalar que en canto á alegación que fixo Emma de que existe unha prórroga, é verdade, hasta 2023, no 2024 aprobouse un Real Decreto Lei que é o que estamos solicitando agora para que se volvise a dar esta autorización aos municipios. Non estamos falando de que se prorroguen leis continuamente, estamos falando de que se faga unha regulación para unha estabilidade e unha seguridade financiera dos municipios. É verdade que a situación do noso municipio non lle afectaría, pero sí que é certo que creemos que debemos apoiar tamén ao resto de municipios que se atopan nesta situación, que teñen un superávit que non poden invertir en inversións e en gastos que teñen do día a día. É unha reivindicación da Federación Española de Municipios que aínda fai 2 semanas que o volveu a reclamar, precisamente por esa seguridade. En canto á alegación do bloque, é curioso que cada vez que se trai a este pleno calquer cousa, a culpa é da Xunta, cando estamos falando dos presupostos do Estado que levan prorrogados desde o ano 2023. É curioso que se culpe ao Partido Popular no Goberno Central cando o que está gobernando é o Partido Socialista co seu goberno Frankenstein, no que, por certo, está o Bloque Nacionalista Galego. E daquela é curioso que os problemas de financiación sexan culpa do Partido Popular que o que é exercer a oposición no goberno central. Así o decidiu en parte tamén o Bloque Nacionalista Galego dando o seu apoio ao señor Pedro Sánchez. En canto á inversión da Xunta de Galicia fixo referencia ao ano 2023, estamos no 2025 cuns presupostos que entraron en vigor o día 1 de xaneiro. E debo recordarlle que os problemas que existen en servicios sociais é porque o Goberno Central non está a cumprir coa súa obriga de proporcionar os recursos financeiros precisos e que está asumindo a Xunta de Galicia a totalidade dos gastos de dependencia, cando a responsabilidade do Goberno Central de asumir o 50% deses gastos e actualmente se encontra aportando menos dun 30%. Así que non veña a dicirme que a culpa é da Xunta de Galicia nen do Partido Popular, a culpa é do Partido Socialista e o seu goberno Frankenstein, que quizáis debía falar máis con Puigdemont a ver se lle aproba os presupostos, pero o Partido Popular fai unha política responsable e, por tanto, sempre vamos a mirar polo benestar de España. O que non vamos é a ceder a concesións a outras comunidades autónomas mentras o Bloque mira para outro lado e non exerce a súa oposición.
Moi ben, pois moi ben polo tono, non polo contido. Non comparto na súa totalidade o contido, pero eu creo que o tema de fondo, que é un tema, lóxicamente, eu creo que o Grupo Popular non vai falar mal do Grupo Popular, o Grupo Socialista non vai falar mal do Partido Socialista, e o BNG non vai falar mal do BNG. Iso é normal que pase, non? Pero o que sí tamén temos que ter en conta que aquí non vimos a facer un debate de Estado da Nación, ningún debate de ámbito nacional, aunque lóxicamente estas cousas sí que teñen que ver co Estado nacional dos gobernos, tanto dun color como de outro color que houve. Eu creo que, extraendo un pouco o que dixo Alberto, que comparto nunha parte, comparto noutra parte o que dices ti tamén, Fátima, eu creo que aquí o que se trataría sería de que efectivamente os concellos que teñen unha serie de dificultades, que temos unha serie de dificultades extraordinarias de financiación, que tanto a Xunta como o Goberno Central, xa non quero repartir culpas, eu creo que tanto uns como outros todos debían de volcarse un pouco máis en facilitar a financiación dos concellos. Neste caso concreto, esta moción, como explicou moi ben a interventora, é unha moción que vai destinada aos concellos en xeral, pero non en concreto ao Concello de Miño en particular, porque non se nos aplicaría polo nivel de débeda que estamos, polo tanto non teríamos esa condicionante. Entón, é un problema de financiación, creo que o falamos moitas veces aquí, non? Eu creo que tanto o Goberno Central como a Xunta deberían de poñerse de acordo de unha vez por todas, co resto das comunidades, lóxicamente, poñerse de acordo na financiación das comunidades e tamén na financiación dos municipios. Eu creo que a veces neste debate que vemos na televisión se está falando da financiación das comunidades, da financiación das comunidades, da financiación das comunidades, e parece que sempre queda un pouco postergado a financiación dos concellos. E a financiación dos concellos, mal que nos pese, nos digamos que somos a vanguardia, ou, se queredes, a infantería. A veces somos a infantería que estamos de cara ao veciño, e somos os veciños os que veñen a pedirnos a nós directamente moitas cuestións que non están suficientemente que funcionan suficientemente ben, e non les veñen pedir a nós, cando mellor é a competencia ou da Xunta, ou da Diputación, ou do Goberno. Entón, eu creo que aquí é un fallo do sistema, un fallo dos que nos gobernan, tanto dun color como do outro, e eles son os que se teñen que poñer de acordo e tal. Logo, uns teñen máis culpa que outros ou tal. Eu non quero entrar nese debate, porque eu creo que é demostrable todo o que pasou durante os gobernos do Grupo Popular, do Partido Popular, como o que pasa durante os gobernos do Partido Socialista. Que falta financiación desde os concellos, o vemos, e pedimos que haxa financiación. É unha cuestión que apuntaba aí Alberto, que ten moitísima razón, o que non pode ser é que o do Fondo de Cooperación Local que ten que distribuir a Xunta non pode ser que solamente se distribuyan de forma obxectiva, por criterios obxectivos, que se distribuya unha parte tan pequena. Eu creo que sí que, por exemplo, na Diputación, a parte máis importante do orzamento se distribuye por criterios obxectivos. Da igual que goberne o PSOE, o PP ou quen goberne, sempre siguen ese mismo criterio na Diputación da Coruña. Pois eu creo que na Xunta debería de ser unha cousa parecida. É dicir, cantos máis criterios obxectivos, menos queda suxeto á arbitrariedade e a pois este é máis afín, este non é tan afín e tal. Eu creo que sería bon para todos os veciños de Galicia. Eu creo que sería positivo. Pero, eso non é o debate que temos hoxe aquí, que é un debate, xa digo, de máis amplio calado, pero o que sí hai unha falta de financiación. Eso creo que ten que quedar claro, e creo que todos o temos claro, hai unha falta de financiación. Os concellos, un concello como o noso, pequeno, notamos a falta de financiación, ou apuntamos en outras ocasións. O tema do servicio de axuda a domicilio, o tema das garderías, outros temas educativos e demais, pois iso debería de haber, ou ben a Xunta o asume directamente. Non digo a Xunta porque este gobernando ahora mismo o Partido Popular, digo a Xunta como se mañán goberna o Bloque, ou a Xunta como se mañán goberna o PSOE, me da igual. É dicir, a Xunta ten que asumir aquelas competencias que son propias da Xunta, ten que asumilas na súa integridade. Nós, se non tuéramos a financiación de axuda a domicilio, da escola infantil e de outros gastos menores que estamos tendo, que son competencia propia da Xunta, pois ao mellor tiñamos casi 1 millón de euros menos ao ano de gasto. Que 1 millón de euros é bastante diñeiro. É bastante diñeiro que temos que estar aportando nós como Concello de Miño. Os outros concellos están nunha situación similar. Entón, eu, como conclusión, quero dicir que efectivamente hai unha falta de financiación dos concellos, pero que a moción, en este caso, a nós non é aplicable. Por lo tanto, nós non podemos apoyala, porque non se nos aplica. Alberto, creo que ti querías decir algo antes, perdona que me adiantei eu pola esquerda. Polo centro.
Sí, o sea, eu sí que quería facer unha aclaración porque tampouco creo que quede o pouso de que se non se debate ou se contrarresta unha idea ou unha opinión, pois queda con que é certa. Eu penso que o que intentei facer é unha fotografía, unha análise da propia realidade. O sea, aquí hai, non é que a culpa é dun ou dunha e esa está. Aquí penso que tanto a responsabilidade como a culpa é compartida. Aquí podemos dicir que o Estado ten que falar en algunhas cuestións e a Xunta noutras. Non só que nos preocupa desde a Xunta, eu penso que o dixen, é que non este exercendo as competencias que son propias, é que está cargando aos concellos que xa están infrafinanciados con esa responsabilidade. Entón, non é nin a exerce, nin vou dicir que a deixa exercer a outros en plenas condicións. Entón, por lo menos, se non o vas facer, cubre o 100% do gasto. Por eso facía esa referencia. En canto ao goberno do Estado, eu igual me perdín a última circular do BNG ou algunha nota de prensa ou algo, pero eu non sabía, estamos entrado 2025, as eleccións foron en verán do 23, e eu non sabía que o BNG estaba no goberno do Estado. Para nada. Nos, tamén se fai falta aclararlo unha vez máis, o que fixo o BNG foi acadar un acordo de investidura co Partido Socialista para investir o presidente do goberno do Estado a Pedro Sánchez. Esa era a nosa parte, digamos, dese acordo, e outro é tamén público e notorio, está mesmo na web do BNG, se quere consultalo de novo, pois dependendo dese apoio, pois o BNG pedía outras cousas, moitas que incidían directamente, non era nada partidista ni nada similar, simplemente ia encaminhado a mellorar a vida das galegas e galegos. Para exemplo, a semana pasada, as bonificacións da P53, un deputado que non forma parte do goberno, a través do seu apoio, pois conseguimos esas importantes bonificacións que tanto van recaer nunha persoa que votou ao BNG como que votou ao PSOE ou ao PP. Simplemente iso. Entón, se fai falta aclararlo unha ou 50 veces, pois fareinos sen problema. Moi ben. Emma. Bueno, eu só quero aclarar unha cousa a raíz do último que dixo Fátima, e dixeno moitas veces neste pleno. Os políticos nunca estamos para crear problemas, estamos para intentar solucionar conflitos, e a política exixe xenerosidade. Cando un goberna para todos. O goberno de España é un goberno lexítimo que conseguiu acordos, como acaba de decir Alberto, a base de chegar a unha unión de distintas forzas políticas, igual que gobernos do PP conseguiron formar acordos con formacións políticas, desde logo, bastante noxentas e rexeitables, que non por nada, porque supoñen un retroceso no avance de moitos dereitos que costou moito conseguir, non? Cos temas da extrema dereita que están avalando, que nunca foi unha cousa que avalara o Partido Popular, e a min iso non me parece xusto. Sin embargo, si é lexítimo. E non falemos de tanto que os do Partido Popular, nada menos no goberno central, que se encha a boca co goberno Frankenstein. Aquí, cando falamos neste Concello de Miño do goberno Frankenstein, tuvémoslo claro durante 4 anos, 2015 ou 2019, onde o Partido Popular de 6 concelleiros puxo de alcalde a un señor que era da extrema izquierda, según el decía. Entón, cando falamos de goberno Frankenstein, recordemos a historia, porque está ben recordala para non volver a repetila. Moi ben, gracias. Bueno, volvo a dicir que efectivamente os acordos e as coalicións están plenamente admitidas na nosa democracia. Só quero dicir que cando os seus socios de goberno non o apoian, que non culpen ao Partido Popular de que as cousas non saen adiante, porque claro, os que o investiron foron outros. O Partido Popular tiña a maioría e quedou fora do goberno por uns acordos. A culpa non é de... Bueno, a culpa non é do... Non tiña a maioría absoluta, pero sí maioría de diputados. Pero bueno, estamos en democracia e os acordos son lexítimos. Volvo a decir, cada vez que se lles tira algo, que non culpabilicen ao Partido Popular, que culpabilicen aos seus socios.
En canto ao Bloque, que di que o goberno, que non está no goberno, é verdade, pero son parte dese acordo de investidura. Os acordos, bueno, a AP 53 tamén a apoiou o Partido Popular, que penso temos os nosos senadores galegos, e a AP9 ainda estamos esperando a gratuidade que lles prometeron a cambio da investidura, nada máis. Moi ben, bueno, pois xa vedes que cada un ten o seu punto de vista e se seguimos debatindo acabaremos falando de non sei que tema de ámbito nacional. Vos, eu lóxicamente creo que entendo a sensibilidade de cada un, eu tamén teño a miña evidentemente, pero como moderador deste pleno, que me corresponde pola función e exercer o cargo de alcalde, pois eu tamén vos pediría que temos que centrarnos nos problemas tamén concretos de Miño, porque esa é a nosa función. Para debates de ámbito nacional está o Congreso dos Diputados, debates de ámbito autonómico está o Parlamento Autonómico, e bueno, pois eu creo que normal que cada un de nós pois tamén a veces nos vamos a debates de máis amplio recorrido. Eu non quero recordar, como dixo Enma, o goberno do ano 2015, non? De 2015 ao 2019. É unha pena, porque aí o PP, o Partido Popular, non falaba de quen tiña máis votos, porque máis votos non tiña o Partido Popular. Quero dicir que a veces nos olvidamos e aplicamos a regla cando a nos convén, pero non aplicamos a regla cando non nos convén, e a regla ten que ser a mesma. É dicir, no Parlamento español, como en calquer outro, como no Concello pasou, nós tiñamos máis votos, corresponderíanos, en teoría, asumir a alcaldía naquel ano, 2015, pero como houve un pacto que entendo que foi antinatura, pero houve ese pacto. E con ese pacto se creou un goberno, unha alcaldía en solitario durante uns meses, hasta que depois se fixo o goberno cun concelleiro que estaba solo, co Grupo Popular que tiña 6 concelleiros. Bueno, nos oiríades criticar esa solución porque nos parecía antinatura, pero que agora tamén, como dices ti, aunque non tiña máis diputados o PP era o grupo que máis diputados tiña, pero non tiña máis diputados que toda a Cámara. É dicir, era o grupo que máis diputados tiña, pero o resto de grupos xuntáronse, como se fixo aquí o Partido Popular co concelleiro aquelo foi para min esperpéntico, pero era democrático. E agora non podemos decir que o goberno que está actualmente que non teña legitimidade, porque a veces xa non é unha cuestión de palabras, é unha cuestión de poñer en duda o sistema. O sistema democrático é un sistema complexo, pero é un sistema que se basa na maioría de apoios que hai no Parlamento. Os cidadáns elixen a cada un ao que cree mellor, polos intereses que cada grupo, que cada colectivo, que cada individuo teña. Elixe a tal ou cual partido. Salen os diputados e logo son os diputados os que, conformando maiorías, chegan a acordos e gobernan. Eu recordo, ao mellor vos non vos acordades que erades moi novos, pero eu xa empezo a ter unha edad. Recordo cando Aznar pactara con Jordi Pujol e co PNV, e se cederan transferencias, o IRPF, non sei que, bueno, un montón de cousas que se pode ir ás hemerotecas, calquera que queira mirar, o pode ver. E bueno, pues nos gustaría máis ou menos, pero era democrático. É dicir, había dous grupos, o grupo PNV e Convergencia e Unión, que estaba Pujol daquela, pactaron con Aznar e conformou o goberno Aznar. E non tiña maioría Aznar, tiña maioría de votos o Partido Socialista. Bueno, pois iso é democracia. Entonces, a mí o que me dá medo desto, cando se deslegitima, a veces, o que estamos sin querer, porque non digo que o queramos facer ningún de nós, non? Pero a veces sin querer estamos dando apoio a esas corrientes que hai involucionistas, porque estamos poñendo en duda o propio sistema democrático. E a min, a verdad, que xa digo, eu son quizás o maior de todos os que estades aquí, e a min sí me daría moita pena que este país volver á involución. É dicir, nós non podemos ir para atrás. Xa vivimos unha ditadura, xa vivimos unha represión, xa vivimos moitas cousas, uns máis, outros menos. Hai moitos chavales agora que non viviron, moitos seguro que nin conocen a Felipe González. Os que temos xa certa edad sí que o conocemos, pero entón, claro, o deslegitimar, que iso é o que a min me doi máis de todo. O sea,
podemos estar de acordo ou en desacordo cas decisións que adopte o goberno central, que eu non comparto todas as decisións, como é obvio, nin as da Xunta, nin as da Diputación, e a veces, bueno, as daqui do Concello comparto a veces así tal. Pero vamos a ver, que quero decir que se poñemos en duda o propio sistema, o que estamos facendo é creando un caldo de cultivo que se nos vai vir en contra aos demócratas, porque eu entendo que somos demócratas, temos que defender cada unha a súa posición, pero non somos involucionistas. Entonces, claro, a xente que nos oia, a xente que a que falemos e tal, pois, oye, o goberno non nos gusta, ou non vos gusta, ou non lle gusta un máis e outro menos, bueno, pero é o goberno é legítimo, non foi un golpe de Estado, non foi algo que suplantara ningún poder, foi democráticamente elexido, e aí está. Que nos gusta máis Pedro Sánchez, que nos gusta menos, que nos gustaría máis que isto, que outro, que... bueno, estamos de acordo, pero é o goberno que hai. Entón, oye, a min me gustaría que moitísimas das cousas que están pasando hoxe en día no Parlamento Español, no Congreso dos Diputados, a min me gustaría que en algunhas cousas houbera máis acordos e non houbera tanto griterío, porque a min me avergonza un pouco a veces ver a políticos con insultos, o sea, chavacanos, con comentarios que non merecen, no Parlamento Español non merecen esos comentarios. Representan os ciudadanos deste país. Si ao final a política se acaba convertindo nun griterío, nun quítate tú que me pongo yo, nun tú más, tú menos, tú robaste, yo también, tú lo otro, non sei que, si acabamos en eso, o que estamos facendo é un desprestigio enorme do que esta sociedade conseguiu, que foi unha transición en paz, unha estabilidade económica que temos aí e tal, e que por desgracia pois ten defectos, pero que temos que mellorar, entre todos temos que mellorar. E digo, por querer xa rematar este punto, non? Porque é un punto de calado máis amplio que o que é municipal, e nós, en ámbito municipal, esta moción non nos afecta, polo tanto, vamos a votar en contra. E, bueno, pois eu creo que temos que fazer unha reflexión todos que é moi fácil desfacer, pero é moi difícil crear. Entonces, bueno, eu creo que hai unha responsabilidade de todos. Bueno, non sei se queredes comentar algo máis, pero bueno, pois entón vamos a votar. Votos a favor da moción, 3 votos a favor, votos en contra da moción, 7 votos en contra da moción e abstencións, unha abstención. Bueno, pois entón queda rexeitada a moción. Pasamos á seguinte moción, que é tamén do Grupo Popular, que é para a promoción do patrimonio cultural e arqueolóxico de Miño. Fátima, si faz favor. Por todos é coñecido que unha das principais fontes de negocio do noso concello é o turismo, pero tamén é evidente que este é limitado aos meses de verán. Por iso é preciso que se leven a cabo actividades destinadas a fomentar o turismo durante todo o ano. Se o noso municipio é rico en algo, ademais das nosas fermosas praias, é o seu patrimonio tanto cultural como arquitectónico. Mais fase evidente que a súa promoción é insuficiente, limitándose a unhas breves referencias na páxina web do Concello. Estimamos preciso que se leven a cabo actividades e actuacións que fagan máis visible a nosa riqueza patrimonial. A nivel cultural é preciso a recuperación de tradicións e a nivel ecolóxico, arqueolóxico, dar a coñecer os nosos monumentos. É por iso que instamos ao Goberno municipal a realizar actividades que teñan a finalidade de dar a coñecer tanto o noso patrimonio arqueolóxico como cultural e a levar a actuación que teñan como finalidade identificar e dar información sobre a ubicación e historia do noso patrimonio. Moi ben. Bueno, pois entón... Sí. Queres intervir? Sí. Bueno, desde o Grupo Socialista creemos que esta moción reflexa o descoñecemento do Partido Popular da promoción turística que se está levando a cabo nos últimos anos no Concello de Miño. Entón, vou detallar algunhas das iniciativas que se fixeron desde que o Partido Socialista chegou ao goberno do Concello de Miño. No ano 2020 lánzase por primeira vez unha web que é turismodemiño.com, onde se dedica unha sección específica ao patrimonio cultural e municipal. No ano 2021 edítase un díptico con información turística en galego e castelán, onde se destacan os 18 recursos turísticos máis salientables do Concello. Entre eles, o patrimonio cultural está representado no conxunto Ruta dos Muiños, Capela da Guadalupe, a Iglesia de San Xoán de Vilanova, Ponte Medieval de Ponte Baixoi, Muño do Vento de Bucelo en Bemantes, o Monumento Sandrade en Ponte do Porco, a Iglesia de San Xoán de Callobre,
a Igrexa Santo Tomé de Bemantes e o Camiño de Santiago. Neste ano editouse outro dítico que a información máis salientable acerca dos servicios do municipio, con especial interese no comercio local e os establecementos de hostalería, que hasta ese momento non se sabían caleres. Empezouse por primeira vez a poñerse a miño nun mapa turístico. No ano 2022 estes díticos traducíronse, este dítico informativo, ao inglés, e se saca de imprenta unha nova versión actualizando contidos. No ano 2023 elabórase unha nova imaxe que representa o patrimonio municipal nun formato orixinal, onde se poden ver os bens do patrimonio cultural e natural do Concello repartidos nun mapa do Concello. Este deseño está presente nas feiras turísticas, tanto as que asiste o Concello como Primavera no Camiño, como as que é presentado pola Diputación Provincial. No ano 2024 presentase un novo dítico informativo para difundir a rede de sendas naturais do noso Concello. Este desplegable está en 3 idiomas e pode consultarse como todos os demais na web de turismo. Ahora mesmo hai un novo dítico informativo que non está publicado, pero está feito, centrado no patrimonio cultural e arquitectónico, e creo que dispoñemos xa dos exemplares neste pleno. Sitúase un plano do municipio, todas as igrexas parroquiais, os cruceiros destacados por o seu valor artístico, as pontes, muiños, pazos e castros de todo o Concello. Polo tanto, vamos a votar en contra porque non obedece á realidade do Concello. De logo, non estaba nin nas webs nin nada. A posta no mapa do Concello de Miño foi feita polo Partido Socialista. Polo tanto, non é certo que só teñamos as playas. Temos máis recursos e ademais estamos promocionando. Votaremos en contra. Fátima, mira, estamos rematando. Estamos rematando un novo dítico informativo. O comezamos a facer en outono do 24, ca técnica que estuvo aquí traballando con nós. Estamos ahora mismo rematando as artes finais. A versión en galego xa está feita, non é neste tamaño, máis grande, imprimín para que coñezades, para un adianto. Está a diseñadora gráfica rematando as artes finales da versión en castelán. Esperamos ca nova técnica que se incorpore en verán facer a versión en inglés. O imprimín así está co formato ainda do diseñador gráfico, pero como mostrades interese, pois eu comparto. Basicamente na parte traseira se destacan unha serie de bens patrimoniais, principalmente igrexas e algunha ben de patrimonio arquitectónico industrial, como pode ser os muiños de auga ou o muiño de vento. Xa cho deixo para que lle botes unhas paras. Hai de todas maneiras, hai tamén folletos dos anos anteriores, que este é unha nova versión, pero hai dos anos anteriores que se tes algún, José, tamén o podes facilitar para que o vexan, que eso se reparte en turismo e se reparten nos distintos eventos que temos, Primavera no Camiño, distintos eventos que hai na comarca, a través da reserva, tamén en decía o do Castro de Centroña, quero decir que Fitur tamén se leva. Que decía, ahora hai un convenio con Puente de Home para o tema de rehabilitar o Castro de Centroña como recurso turístico tamén importante. Quero decir que isto tamén é importante, non só as sendas ou todo eso, que permiten o turismo todo o ano, non só na tempada de verano. En inverno, se non chove ou chovendo, hasta podes facer as rutas. Alberto, ti... Solamente un momentiño, simplemente dicir que o Castro de Centroña Perves, porque a mitad está en Centroña e outra mitad está en Miño, entón nos gusta chamarlle Centroña Perves para que implantar un pouco ese nome. Sei que ven que no catálogo da Xunta de Galicia de Castros lle chaman Castro de Centroña. Está ben, ainda está máis cerca a zona de Sambollo, está máis preto do Castro que de Centroña, pero procuramos, como nome da parroquia de Centroña e Ponte de Home, chamarlle de dous xeitos, guión Perves, incorporar todo ese termo para intentar instauralo. Hai un dito popular que di o bo si é breve, dúas veces bo. Está claro que a moción que presentan é breve, mas non as teño todas comigo para dicir que é boa. Sabendo que a miña explicación poida ser máis longa que a propia moción, estou disposto a correr o risco. Primeiro, afirman que o Concello de Miño é rico polo seu patrimonio cultural e arquitectónico. Continúan dicindo que a súa promoción é insuficiente e rematan con que habería que recuperar tradicións e dar a coñecer os diferentes monumentos. No caso de estar de acordo, cales son os monumentos descoñecidos e as tradicións a recuperar?
Pode que ao ser unha moción tan ambigua e sen profundidade, nin vexamos unha análise madura nin unha proposta firme, porque se eu agora, onde pon Miño, poño Ribadeo ou Muxía, verdade que non mudaría o fondo da moción, mas a falta de concreción non é o que máis nos chama a atención. O que máis nos chama a atención é que enfocan a proposta desde a fonte de negocio. Deliberadamente ou non, reducen todo a un aspecto puramente económico e turístico. O patrimonio, ademais dunha fonte de ingresos ou unha oportunidade de futuro económico, é, sobre todo, o legado das persoas que habitaron o territorio antes que nós. Coñecer o noso pasado axuda, ao meu modo, a entender o presente e a nosa identidade como sociedade. Todo isto queda apartado na moción, reducindo a unha fonte de ingresos. Coas fallas, tanto de forma como de fondo que ten a moción, desde o BNG podemos compartir o sentir da moción, mais non apoiaremos. Polo que, desde o BNG, ímonos a abster. Moi ben, Fátima. Ben, a ver, que tela. Ben, canto o Concello, é verdade que teñen os seus díticos, que se reparten na oficina de turismo, pero será pola brevidade non entenderon a moción. O que queremos sinalar é que se un forasteiro, porque vamos a dicir que non é todo patrimonio oculto para os miñenses, senón que o que pretendemos é que os forasteiros o coñezan, se se achegan á iglesia de, vou poñer a máis cercana a min, a de San Xoán de Vilanova, descoñecen completamente a historia da nosa igrexa. Non hai ningún panel informativo que o informe, que no seu tempo sí que estaba precisamente en frente á estación do tren, había un panel que sinalaba que se trataba dunha iglesia do século XI e contaba a historia da igrexa. A eso me refiro con promocionar o patrimonio. Que unha persoa que nun momento dado quera descubrir unha das nosas parroquias e se achega a algún dos nosos municipios teña información de a historia do noso pobo. En canto á promoción da cultura, é certo que non se sinala ningunha, pero, bueno, hai moitas tradicións que se foron perdendo cos anos e que son asociacións as que están intentando recuperar e que creo que o Concello tamén debería apoiar. Temos recentemente a Asociación Anduriña de Callobre que intentou recuperar o Antroido, e que eso conleva unha investigación e conleva uns estudios para recuperar esas tradicións. Estou segura que nos muiños que temos nas Fragas, nos muiños que temos en Bemante, se facían muiñadas e se facían tradicións que é necesario recuperar e que é necesario incentivar. Estamos falando de incentivar o noso patrimonio arqueolóxico e cultural. E si, o miro desde unha perspectiva de turismo. E o miro desde a perspectiva de turismo porque o que queremos é mellorar o noso pobo e darlle vida aos negocios e ao noso pobo. Evidentemente, manter o patrimonio é bonito e hai que mantelo, pero tamén hai que mirar polo ben dos nosos veciños, que son os que teñen bares e os que teñen tendas e os que viven tamén do turismo. Aínda que o veo que parece que o turismo lle dé a alerxia, non, o sinto, é unha parte máis do noso negocio e da nosa vida. É por eso que miramos a promoción do patrimonio e a cultura como maneira de mantelo, de respetalo e tamén de xerar riqueza ao noso pobo. Por iso, non vemos que esta moción sexa tan mala como para rexeitala, só estamos pedindo, non se establece medidas concretas, que o goberno municipal se comprometese a fomentar o patrimonio arqueolóxico e cultural, dunha perspectiva de negocio, para mellorar a vida dos nosos veciños, que os que teñen bares viven do brao, e non pode ser así, temos que vivir todo o ano. É por iso que, aínda que non vos guste, nós vamos a seguir traendo mocións que fomenten os negocios do noso municipio. Moi ben, gracias. Sí. Vamos a ver, a promoción turística do Concello de Miño non é só poñer carteles, é a promocionar o turismo de Miño. Cando nos chegamos a este Concello, tendelo que reconocer, Miño, salvo a Playa Grande, non existía Miño. É dicir, non había ninguna ruta turística, non había ningún tipo de promoción. Ese cartel, que se pediron xa subvencións de recursos turísticos para panelar as zonas. Tú que pides é panelar. O turismo é todo, é un conxunto. E, dende logo, se tú vas á oficina de turismo e te informas, che sale toda a información de cada
monumento, sitio, enclave, ou que sea. Ahora estás falando das tradicións. É certo, como dio Benega, que é tan xenérica, tan ambigua, que realmente non tende razón. Pois están dicindo que se promociona o turismo de Miño. Se o turismo de Miño non existía. Miño coñecían os de Miño, pero Miño non estaba nun mapa. Cuestión distinta que agora sí está promocionando o seu turismo é que falten, que teña carencias. Por suposto, non somos os primeiros que queremos o turismo todo o ano. No inverno, e chovendo a chuzos. Para que a xente pasee, para que a xente vaya a rutas, para que vaya, non só vaya polas sendas, sino que vaya aos monumentos, e que os paneles chegarán, pero iso non quere dicir que non poñe paneles non se promociona o turismo. Aquí durante 30 anos non se promocionou nada, salva para Praia Grande, que lle meteron unha autopista dentro, e foi o turismo que había. Entonces, home, non pode ser xusto que se aprobe unha moción que non ten razón. Sinceramente non ten razón. Eu vos lo digo desde o cariño e desde a cordura, porque é certo que non había unha sola ruta, non había só un recurso, non había nada. Entón, ahora que se este dicindo eso, que é certo, que sea riqueza para o povo da xente de fora, por suposto, en eso estamos todos. Creo que tanto o Partido Popular o BNG e nós estamos todos en que Miño suba para arriba e que vaya adiante e que sea un pobo recoñecido e ademais que a xente o veña a visitar como algo bonito e digno de conocer. E aí tendes a proba da senda dos sentidos, todas as reseñas positivas que ten. Esa creámola nós, porque o monte, como decía un ilustre, xa estaba aí. Alberto. Sí, e tamén por aclarar un par de cuestións, non o que achacábamos a esta moción era a falta de concreción. Nos, oxalá, se fose máis concreta, ver un pouco máis os detalles, pues, poder apoiala, pero sendo tan ambigua, é que tampouco víamos razón de facelo por iso mismo. E nós tampouco lle temos nin alerxia, nin prurito, nin nada ao turismo. Nos o que estábamos dicindo é que a moción estaba enfocando o patrimonio e a cultura desde un enfoque puramente turístico ou económico. Non é malo, mais deixábase para nós o fundamental, que era o que, volvo a dicir, o legado das persoas que habitaron o territorio antes que nos coñecer a nosa propia historia. Tamén por aclarar, pero nos non vemos esta moción como negativa no fondo, pero que sumamente xenérica. Por eso nin sí nin non, quedamos no medio. Agardo que como dicías, en os plenos que traedes máis mocións encamiñadas a promocionar o comercio, o turismo da nosa localidade, que sexa un pouco máis concreta e podamos afondar no debate. Nada máis, moitas grazas. Moi ben. Bueno, pois non sei se unha cosa máis. Bueno, nada, eu simplemente sinalar que é positivo que todos queiramos que Miño se promocione, eso é bon. Nos, desde o noso entender, desde fai 5 anos e medio empezamos a facer a promoción que entendíamos máis aceitada. A primeira delas é quitar as silvas de tantos muiños como había, tanto no Río Medio como na Fraga do Xarío. Hoxe calquera de vós, calquera de nós, calquera veciño pode ir pola Fraga do Xarío e ve que hai 7 muiños. Antes non se vían, porque aquilo todo era unha silveiral, un toxeiro e tal. Non houve sensibilidade anterior para manter eso. Un espacio público, no caso da Fraga do Xarío, de 50.000 metros cuadrados, que estaba totalmente inservible. Na senda dos sentidos, un camiño antigo que había paralelo á vía do tren, pois se recuperou, e pois tamén nos permite que cando se poida facer a senda que vai desde Ponte do Porco a Ponte de Lambre, pois tamén se poida coñecer toda a ribeira do Lambre e chegar hasta Ponte de Lambre. A idea é, logo, ir continuando, non? Hasta chegar pola ruta dos muiños do Río Medio, chegar á Capela de Guadalupe, é o que se tratará, é esa intención que temos nós, que supoño que non sei se nos dará tempo nos gobernos nos que poidamos estar, pero se non somos nós os que sexades sustitutos de nós, que poidades continuar esos trazados de sendas, que non solamente son sendas costeiras, que son sendas que pretenden cruzar tamén todo o municipio pola zona interior. É dicir, temos o Muiño do Boucelo, habría que baixar hasta Ponte Baixoi, é dicir, hai un montón de rutas que se poden ir estudiando e se poden ir facendo. Leva o seu tempo, leva o seu coste económico, como vedes e tal, e bueno,
temos a sorte, teño que agradecer tamén á Consellería de Medio Ambiente a súa colaboración en casi todos os proxectos de sendas que levamos a cabo, pois están subvencionando pois a un 40%, 50% en algúns casos. Bueno, agora xa sabedes que vamos a terminar, a rematar a ruta dos sentidos para chegar hasta a mesma Ponte do Porco, que vai a facer a reserva da biosfera. Bueno, pois primeiro o que temos que facer é iso, temos que facer sanear as zonas polas que se pode ir camiñando, logo potenciar esas sendas, darlle publicidade e demais, e logo chegar ao que son os elementos arquitectónicos ou elementos bens de interés cultural e turístico que se poidan visitar. Claro, non é o mismo ter que ir en coche para ver a Capela de San Xoán ou para ver os muiños do Xarío que ir andando. Pois iso cumple varias funcións, non? Conoces a natureza, conoces tamén os espacios naturais e conoces tamén os espacios etnográficos. Claro, eso hai que revitalizalo. A nosa idea era, no futuro, nun futuro esperemos que máis corto que tarde, poidamos rehabilitar os muiños. Nos estamos pedindo todas aquelas subvencións que se convocan, tanto do ámbito estatal, de ámbito diputación ou de ámbito autonómico, estamos pedindo subvencións para poder ir facendo esas actuacións. Polo que sabemos, son muiños que poden ser rehabilitados, e iso fixemos tamén, se lembrades, nos muiños do Río Medio, que agora se ven ali 5 muiños en perfecto estado, non? Que temos que facer sinalización, totalmente de acordo. Que hai que facer algunha sinalización, bueno, solicitamos algunhas subvencións para sinalética, para tal, pero non viñeron aprobadas pola Xunta, polo organismo correspondiente da Xunta. Nos seguiremos intentando, creo que xa van 3 intentos, non? Faceremos un cuarto ou 2 e faceremos un terceiro, non sei, pero... Bueno, realmente para a sinalización turística levamos xa 5 anos intentando solicitar a subvención de infraestructuras turísticas que convoca a Xunta de Galicia. Desgraciadamente é unha subvención que a Xunta convoca de concurrencia non competitiva e reparto os fondos en escasos segundos dende os 12 do mediodía, antes das 12 da noite. De feito, fai un mes non chegou denegada. Creo que o corte foi no minuto 2:30 ou 3, sí. E nós a perdimos por un segundo, e precisamente era un proxecto que podemos coñecer todos para a sinalización de varios recursos turísticos de paneles informativos, e chegou denegada. Entonces a Xunta non hemos afondado moito no expediente da Xunta, que son eses concellos que son tan áxiles para solicitar esa axuda de concurrencia non competitiva, pero de logo nós nunca chegamos a tempo por segundos. É unha mágoa que xa esa política da Xunta repartir os fondos. Creo que deberían darlle unha volta e pensar se deben facerse dun xeito máis objetivo e que os mellores proxectos se valoren correctamente, porque nós, dende a nosa administración, cada vez que presentamos proxectos de concurrencia competitiva, como foi a Consellería de Medio Ambiente, sempre os gañamos porque presentamos bons proxectos. Cando son de concurrencia non competitiva, desgraciadamente non nos vai tan ben, e tal vez a Xunta na área de turismo debería darlle unha volta a ese aspecto. Bueno, aclarando un pouco o que dice José Manuel, que é o concelleiro de turismo, concurrencia non competitiva é concurrencia competitiva. Competitiva é cando todos estamos en igualdade, entramos con criterios obxectivos. Concurrencia non competitiva é cando che dan 1 minuto ou 2 minutos para presentar os proxectos todos os concellos. É dicir, comúnmente se conoce como asignacións a dedo. Entonces, claro, a nós o que sí que nos preocupa é que así como a Consellería de Medio Ambiente saca bastantes subvencións e convocatorias en concurrencia competitiva, aí sí que estamos tendo subvencións, de feito os publicitamos e invitamos sempre, se pode vir a Conselleira, ben a Conselleira, se non ven a delegada da Xunta, a cal estou moi agradecido, por sempre que a chamamos sempre veu a delegada e máis o delegado que estaba anteriormente. Entón, en eso nós non temos que agradecer precisamente esa colaboración. E ora, o que si nos doi un pouco que levemos 5 anos, eu pensei que eran menos, pero xa son 5 anos, en que estamos pedindo unha subvención para precisamente fazer esas sinalizacións en distintos puntos do municipio, e bueno, que tens que presentala en 1 minuto. Eu falando ca técnica, que además a técnica que temos aquí no Concello é unha técnica boísima, que fai todo super rápido, super ágil, e os tens todo super preparado, e se ela non lle dá tempo, é imposible que a nadie lle dé tempo. Imposible carregar, porque claro, se abren o plazo ás 12 horas é cando ti podes entrar na plataforma, non podeches entrar antes. Entón, se ela entra a toda a velocidade de crucero, entra na plataforma e non lle dá tempo en 2 minutos,
pero como pode haber 10 concellos ou 15 concellos que lle dera tempo en 2020? Imposible. Entón, claro, nos entendemos que, bueno, seguramente habrá alguna justificación técnica por aí, alguén buscará alguna justificación, pero, bueno, entendemos que non é obxectivo esa distribución e nos está perjudicando en ese sentido. Eu creo que está ben que surja aquí este tema porque precisamente esa sinalización viña a caída a este asunto, non? Eu creo que, bueno, pues é unha pena porque sí que temos, decíalo ti moi ben, a Capela de Guadalupe do século XI, o sea, temos un montón de cousas a promocionar e que cada vez hai máis xente que lle gustaría vir a conocer esos lugares, non? Bueno, pues ao mellor teremos que, se vemos que na próxima non nos la volven a dar, pues ao mellor teremos que facelo con presupuesto propio, orzamento propio, pero claro, iso vai en detrimento de outras cousas. A mí o que me choca é que se hai subvencións da Xunta para ese tipo de propostas, son propostas, ademais, creo que feitas por profesionales, que non as facemos nós, moi aceptables, pois é unha mágoa que en 5 anos nunca entremos, sempre nos faltan uns segundos para pasar o corte. Bueno, eso... Eu, bueno, agradezco a moción, pero, bueno, eu creo que está claro toda a exposición. Non sei se alguén quere decir algo máis, se non, votamos esa. Bueno, votos a favor da moción, 3 votos a favor, votos en contra da moción, 7 votos en contra e abstencións, unha abstención, non? Vale, bueno, pois queda rexeitada a moción. E agora pasamos á seguinte moción, que é a moción do Grupo Mixto BNG sobre a posta en marcha dun plan municipal de vivenda. Sí. O Concello de Miño está a experimentar un notable crecemento demográfico nos últimos anos. Segundo datos oficiais, a poboación incrementou nos últimos 5 anos, período 21-25, 685 habitantes, o que supón un aumento do 10,66% nun só lustro. Este incremento sitúa a Miño como o municipio de maior crecemento na comarca, superando incluso a outros concellos da área metropolitana da Coruña. Ademais, Miño continúa a ser unha vila cunha marcada actividade turística durante a tempada estival, onde moitas vivendas son destinadas a usos turísticos de curta duración. Segundo datos do Rexistro de Empresas e Actividades Turísticas, o número de vivendas de uso turístico sitúase nas 196. Con todo, a realidade evidencia unha cifra maior ao existiren vivendas destinadas a este fin que carecen de regulación e control, como pode comprobarse visitando portais web especializados. Esta proliferación de vivendas de uso turístico supón unha reducción da oferta de vivenda dispoñível para alugueiros de longa duración e unha carga adicional para os servizos públicos municipais, xa que o Concello de Miño non percibe unha contraprestación pola actividade económica que supoñen as BUT, ao non existir unha taxa turística que compense o uso intensivo dos servizos e infraestructuras municipais. Por outra banda, Galiza presenta unha elevada porcentaxe de vivendas baleiras. Segundo datos do INE do ano do 21, Galiza conta con 506.370 vivendas desocupadas, o 28,8% do seu parque inmobiliario, case o dobre da media estatal. A pesar de que non dispoñemos de datos específicos para Miño, é razoável pensar que, en maior ou menor medida, esta realidade tamén se reproduce no noso concello. Número que se vería aumentado se temos en conta as construcións paralizadas polo boom da burbulla inmobiliaria, aínda presentes e a pesar do esforzo nos últimos anos do Goberno municipal en reactivar. Se a estas cuestións engadimos a suba xeralizada e constante dos prezos da vivenda, tanto en aluguer como en compra, a conclusión é clara. Corremos o risco de que a oferta existente non satisfaga a demanda, resultando nunha escaseza de opcións de alugueiro e nun incremento significativo dos prezos de compra. Esta situación dificulta o acceso á vivenda, especialmente para a poboación moza e as familias con rendas medias ou baixas. Desde Banega de Miño consideramos que a vivenda debe ser un dereito garantido polas administracións públicas e non un ben suxeito á especulación. Compre unha política pública decidida que mobilice o parque de vivenda existente, promova o alugueiro accesível e regule o uso turístico da vivenda. Apostamos por un modelo de vila sostível, cun crecemento ordenado e xusto, onde vivir dignamente sexa posível para todas as persoas. Por iso, vemos necesario implementar unha serie de medidas, algunhas, xa digo, xerais e outras concretas, tales como
a regulación e límite das vivendas de uso turístico, establecer unha ordenanza municipal que regula as vivendas de uso turístico exixindo o seu rexistro e licencia correspondente e limitando o número destas por zonas. Esta medida permitirá controlar a proliferación de alojamentos turísticos garantindo que non afecte negativamente a disponibilidade de vivendas para residentes habituais e asegurando que contribúan equitativamente ás finanzas municipais mediante unha taxa turística. Elaboración dun censo municipal de vivenda baleira e creación dunha bolsa de vivenda a prezos taxados. Realizar un rexistro detallado das vivendas desocupadas no municipio e establecer unha bolsa de vivenda en alugueiro e venda con prezos taxados. Esta medida permitiría ter un coñecemento preciso da situación da vivenda en Miño e facilitaría o acceso á vivenda a prezos razoáveis para aqueles colectivos con maiores dificultades. Movilización de vivenda baleira. Crear incentivos para que os propietarios de vivendas desocupadas as poñan no mercado do alugueiro, especialmente a prezos accesíveis. Isto podería incluir bonificacións ou gravames fiscais, programas de alugueiro garantido ou axudas e asesoramento para a rehabilitación. Deste xeito, aumentaríase a oferta de vivenda dispoñível sen depender só de novas construcións, aproveitando o parque mobiliario existente. E, por último, fomento da restauración de vivendas, implementar un programa de axudas á rehabilitación de inmobles en estado de abandono ou ruína, facilitando a súa posta en uso como vivendas habituais. Isto non só incrementaría a oferta de vivenda, senón que tamén contribuiría á mellora estética e funcional do municipio. A implementación deste tipo de medidas a través dun plan municipal de vivenda permitiría ao Concello de Miño abordar de maneira integral os desafíos actuais en materia de vivenda, garantindo o dereito a unha vivenda digna para toda a veciñanza e promovendo un desenvolvemento urbano sostíbel e equilibrado. Por canto antecede, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. O primeiro, instar ao Goberno Municipal a elaborar un plan municipal de vivenda que inclúa un diagnóstico actualizado da situación da vivenda, así como a definición de medidas concretas que contribúan a garantir o acceso á vivenda a prezos accesíveis e que poida contar coas seguintes medidas. Posto en marcha dun censo municipal de vivenda baleira e infrautilizada mediante o cruzamento de datos de padrón, consumo eléctrico, recibos de IBI e outras fontes dispoñíveis, así como de solares dispoñíveis. Segunda, creación dunha bolsa municipal de vivenda en alugueiro e venda a prezos taxados, priorizando o acceso a colectivos vulneráveis. Terceiro, establecemento dunha ordenanza municipal para regular a vivenda de uso turístico e que inclúa, por un lado, o que xa é obrigatorio, o rexistro e obtención de licencia municipal, limitación do número destas vivendas por zona do municipio, réxime de inspeccións e sancións para vivendas ilegais e a creación dunha taxa turística cuxos ingresos se destinen a políticas sociais e de vivenda. Cuarta medida, fomente a movilización da vivenda baleira mediante bonificacións fiscais no IBI para que impoñan a aluguer vivendas baleiras por un tempo mínimo a prezo taxado, a aplicación de recarga no IBI a medidas baleiras durante longos períodos e a posta en marcha dun programa de alugueiro garantido co Concello como intermediario. Por último, dentro deste punto, impulso a rehabilitación de vivendas en ruínas e inmóveis deteriorados ou abandonados mediante bonificacións nas taxas urbanísticas para quen destina a vivenda a rehabilitación a aluguer accesível, convenio de cesión temporal ao Concello para uso social das vivendas rehabilitadas e campañas de concienciación veciñal sobre as vantaxas de rehabilitar, así como mellorar o asesoramento e facilitar a tramitación. E colaborar, con entidades sociais e cooperativas especializadas no dereito a vivenda para desenvolver programas específicos de acceso, formación e acompañamento residencial. Ademais do punto de facultar a alcaldía para tomar estas decisións, un segundo punto que sería remitir este acordo aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galiza, a Xunta, ao Goberno do Estado e a FEGAM para que tomen nota e impulsen medidas complementarias no seu ámbito competencial. Sí, xa por unha pequena aclaración antes de rematar coa exposición, sí que desde Banega sí que somos plenamente conscientes de que se as hai as competencias municipais en materia de vivenda son moi limitadas, pero vendo tamén a inacción de outras administracións sí que pensamos que podemos funcionar a inversa, desde o propio Concello instar a apretar un poquinho outras administracións a mobilizar e garantir a vivenda sobre todo para colectivos vulneráveis e intentar, sabendo que a demanda cada vez vai en aumento, que a oferta se intente equiparar.
Muy bien, gracias. A ver, ¿algún comentario? Sí. Vamos a ver, perdón. Esta moción que presentas, tal como a plantexas, é unha moción tipo que está presentando BNG por todos os concellos, pero non é unha moción, como antes lle decíamos a Fátima ao principio, que non está pensada para o Concello de Miño. Este Concello non ten nin capacidade económica, xa non é capacidade económica, senón administrativa para o trámite que estás a facer. Sin embargo, nos, cando chegamos ao Concello de Miño, nos sí que fomos conscientes da necesidade de vivenda social, e de feito fomos o primeiro e seguimos sendo o primeiro Concello de Galicia que chegou a un acordo casaré en cuanto a cesión de vivendas que se nos diu en usufruto e que teñen que ser destinadas a alquiler social. Estas vivendas que viñan unha parte delas que aquí cando nos chegamos a Saré era propietaria de moito inmueble e tiña obrigación por parte do FRO de ceder unha parte a vivenda social. Éramos conscientes da necesidade de ter vivendas para persoas que estén nunha situación de exclusión social ou incluso de emerxencia social. Fixos a regulación, fixos a normativa e ahora mismo contamos con 12 pisos. A única promoción pública que se fixo de vivenda en adquisición a coste de precio tasado foron as vivendas de Bra que se fixeron no ano 2007, onde o Concello de Miño cedeu terreno e a Xunta foi a promotora das vivendas, pero tamén é certo que chegamos aquí e había, isto estaba cheo de esqueletos por efecto da crise inmobiliaria e de vivendas a medio acabar. Cuestión que ahora mismo está solucionada. É certo que ainda temos esqueletos que se poden ver, pero son esqueletos adquiridos, esqueletos que se van rehabilitar en unha tempada breve. Outra das cousas que fixemos de cara á promoción inmobiliaria, de cara ao tema das vivendas, era o tema de reforzar a plantilla de urbanismo. Cando chegamos a este Concello había en urbanismo había un funcionario e medio. Digo un e medio porque un estaba de baixa e só había outro traballando. Entón era moi difícil que as licencias avanzaran, se agilizaran. Esa foi unha das cousas porque a que se reforzou a plantilla. Ahora mismo hai 3 arquitectos e unha administrativa por os trámites administrativos. Entonces o que non pode ser propoñer un plan municipal de vivenda ahora mismo, porque ahora mismo non o vemos. E era darlle salida a eses edificios para que se construíran novas vivendas, que se está a facer. Ahora mismo creo afirmar que só hai un edificio pendiente de compra. Nada máis, o resto están todos comprados, adquiridos e pendientes de solicitar licencia. Por lo tanto, tanto o feísmo como a necesidade de vivenda está a solucionarse. É certo que os concellos teñen que solucionar a falta de vivenda, pero bueno, isto é unha lacra que arrastramos de gobernos tanto autonómicos como estatales que non fixeron o que tiñan que haber feito respecto ás vivendas a nivel nacional, ou de crear dotación de uso público ou pedirlle aos concellos que lle cederán suelo para realizar vivendas. Non é o noso cometido ahora mismo, xa digo, non temos capacidade administrativa para vixiar o número de vivendas baleiras, que a maioría das vivendas baleiras son vivendas baleiras temporais, que a xente utiliza para veraneo e veñen en tempada de verán, polo tanto non se poden considerar como tal baleiras. Polo tanto, o que plantexas está fora da capacidade deste goberno local. É certo que os gobernos locales teñen que considerar os socios para financiar a construción e preservar vivendas asequibles con fondos locales, pero é moi pouco probable, no noso caso é así, que teñamos recursos que compensen décadas de malas políticas de outras administracións. Respecto á regulación que plantexas das vivendas turísticas, bueno, é inasumible, o sea, tal como plantexas é inasumible, está fora de lugar. Como acabo de dicir, naceu nos mapas turísticos reforzando que non só se veña á praia, sino que se visita o municipio, e bueno, desde logo plantear un control e unha tasa turística non nos parece ahora mismo unha medida que sea ahora mismo razonable. Non digo que no futuro, pero ahora mismo a un concello como a Miño que queremos que a xente o visite, dende logo non se vai nin regular unha ordenanza nin crear unha tasa turística para este concello. O que queremos é que veña xente. Ademais, tampouco está claro como se vai definir esa tasa turística, como se vai cobrar, como se consensuaría cos sectores da hostelería, porque habría que consensualos, porque non creo que lles gustara unha tasa turística, e tamén o sector hoteleiro. Entón, saber como se aplicaría. Entón, este goberno, desde logo, está facendo un esforzo por a rehabilitación de vivendas, e ademais recordemos que hai unha promoción pendente de que se solucione, que se reactive
como a urbanización de Monte Piñeiro, donde comprenderá unha parte para a promoción de vivendas de protección oficial, o sea, de promoción pública a precio tasado. Entón, a medida que vayamos avanzando nese sentido, sin facer un plan elaborado como ti plantexas, estamos traballando en eso, pero de outra maneira e dunha maneira que sea asequible e que podamos avanzar nela. Tal como planteas, non é asumible, e por eso temos que votar en contra. Bueno, simplemente, antes de darvos a palabra, matizar que, cando dixo Emma que cando chegamos ao goberno había unha persona e media, eran 2 personas e media. Bueno, sí, administrativa de 7 técnicos. Sí, é verdad. Entón, bueno, porque hai que concretar, claro, ahora temos 2 arquitectos que están full time, un ao 70% e outro full time, o sea, 100%. E bueno, pues, a verdad que creo que cambiou bastante o panorama de cando no 2019 se tardaban casi 2 anos en dar unha licencia de unha construción nova, e agora se están tardando 3-4 meses, e a veces menos, pero bueno, a veces tamén máis, porque depende se entregan a documentación en regla ou non a entregan en regla. Pero bueno, eso a verdad que en urbanismo se fixe un esforzo moi grande. E bueno, agora tamén todos, creo que non só desalleos, a que Miño pues, está un pouco de moda, non? Por moito. Eu creo por moitas razóns, non? Moitas razóns que non só teñen que ver co goberno municipal, sino que teñen que ver con todo o Miño, ca situación xeográfica, cas magníficas bens naturales, bens que antes falábamos patrimoniais, dicir, hai un montón de cousas, e logo a cercanía, non? A cercanía ás cidades, o abaratamento da autoestrada tamén foi importante, a saturación de outras urbanizacións en outros municipios non moi lonxanos, e iso pois tamén fai que a xente veña con ganas ahora mismo de vivir en Miño, de construir. Hai oportunidades, moitas oportunidades na urbanización Costa Miño Golf, donde se está vendendo prácticamente casi todo, ¿no? Donde se están terminando as estruturas que estaban inacabadas e que, polo que vemos e falamos cos promotores que compraron esas estruturas, pois que están moi contentos porque efectivamente pois lle viron que non foi un fracaso na súa compra, sino que ademais lle sacan rentabilidade. E bueno, temos pendente, que eu creo que vai por bon camiño, esperemos que pronto xa cheguemos a un acordo, tamén o tema de Monte Piñeiro, como apuntaba Emma, donde aí tamén está previsto que haxa cesión de SO, de Chan, e tamén cesión de, o sea, que haxa vivendas de protección oficial ou por lo menos de uso social. Bueno, con respecto, pues, comentade vos se queredes comentar algo. Sí, Fátima. Ben, eu quería dicir simplemente que, bueno, xa a nosa moción do patrimonio servía para calquer concello, este servía para calquera menos para Miño, me parece a min. Pero, bueno, máis alá da pertinencia de presentar esta moción no concello de Miño, que precisamente ora é noticia pola súa evolución inmobiliaria, e que claramente se vai das competencias dun concello co nivel de habitantes que ten Miño. Pois, máis alá de todo eso, tamén é certo que o Grupo Popular imos votar en contra porque os aires intervencionistas da propiedade privada que presenta esta moción resultan, entre tanto, inquietantes, porque o de levar un rexistro de vivendas baleiras e ter fiscalizados aos propietarios, que son os propietarios das vivendas e, por tanto, poden dispor delas como consideren oportuno, creemos que non é o máis axeitado para fomentar nin o alugueiro nin a vivenda. Está claro que o que hai que mirar son outro tipo de políticas que se van fora da competencia municipal, senón que rozaría a competencia estatal, para darlle máis seguridade aos propietarios para que poñan as vivendas a disponibilidade de alugueres que non sexan temporais. Creo que agora mesmo o problema que está sufrindo todo o país é unha inseguridade para o propietario, que ten unha solución a nivel estatal, non somos nosos competentes para solucionar eso. Por eso nós consideramos que primeiro esta moción non se axusta para nada ao noso concello e, aínda que fora a nivel estatal, os aires que destila non son do noso agrado. Moi ben. Alberto. A ver, primeiro se falamos de competencias, igual habría que telo claro, a competencia exclusiva en materia de vivenda é das comunidades autónomas, non é do Estado. Por moito que eu intente
facer o Estado con medidas que, en todo caso, debería aplicarse logo desde as comunidades autónomas. Eu penso que tampouco vamos a asustar a ninguén se o digo, porque creo que xa o ten dito moitas veces, pero vou non dicir claramente, hai que intervir o mercado inmobiliario. O sea, lo de a falacia de que o mercado se regula só, creo que xa está bastante superado. Non só inmobiliario, senón en xeral. Intervir o prezo da vivenda é necesario para garantir o seu acceso a todo o mundo. Así que nós non estamos en contra da propiedade privada para nada. Se eso era a intención da resposta. Non só que estamos dicindo que tamén, por lo menos, eu parto da base de que hai que entender a vivenda como un dereito e non un negocio. Eso o primeiro. Eu tamén considero que a liberdade individual non pode estar por riba do dereito colectivo. Entón, se falamos de dereito, que a vivenda é un dereito e non un negocio, e falamos de que o dereito ten que estar por riba, ao meu entender, digo, por en riba da liberdade individual, pois aquí nos atopamos. Se tamén dicimos de que lle queremos ir ao peto aos propietarios, non, o sea, simplemente se tis propietario de X vivenda e a tes baleira, pois hai que poñela no mercado, porque a función dunha vivenda é que habite a xente, e xa está. O sea, podes poñela no mercado a venda ou podes poñelo en aluguer. Tamén podes poñelo, que tampouco é que bueno, un problema pero bueno, sen problema ningún podese poñer o que mencionaba antes, unha vivenda de uso turístico, pero aí xa estamos falando dun negocio. Que eso sí que, claro, é meridiano. As vivendas de uso turístico, co apelido de uso turístico, é negocio. Non estás dando unha alternativa habitacional a unha persoa, a unha familia. É un negocio. Entón, igual que outros moitos negocios que falamos antes de promocionar tamén pagan as súas taxas, pagan os seus impostos, porque unha BUT non debería pagar tamén a súa taxa? Repito, eses ingresos irían encamiñados a políticas de vivenda e sociais. Sen ningún medo podo dicir eso, que eu non teño problema. Así que tamén sí que é certo que a dinámica demográfica de Miño sí que se entende, o sea, sí que claramente sería enganarse mesmo ao solitario, vai a alza. En parte, polo que vimos, a nivel xeral, dun encarecemento dos prezos nas zonas urbanas. No noso caso, pola proximidade á Coruña e aos concellos limítrofes, este aumento desplazou a poboación a outros concellos con prezos máis asequíveis, como é o caso de Miño, onde aquí fixemos do desastre virtude. Porque, como ben se comentaba agora, había unha enorme bolsa de vivenda e de solo urbano sen desarrollar, pois, como digo, desa catástrofe do 2008, pois agora é virtude. E aquí o que estamos solicitando desde o BNG é que o Goberno municipal, por un lado, que sí que se adiante ao problema, facilitando a incorporación ao mercado ordinario a vivenda que até o momento non o está, e pola outra, que dentro das súas posibilidades garanta o acceso a unha vivenda digna a colectivos vulneráveis e persoas con baixos recursos. Non entra en confrontación con nada que xa se están aplicando outros concellos. Podería poñer algún do BNG, tamén podería poñer do Partido Socialista. Non sei, eu disculpadme que non trouxen exemplos do Partido Popular. Pero centrándonos aquí, vendo, o sea, isto son datos de hoxe. Entrei nun portal especializado en compra e aluguer de vivenda. Se queremos mercar unha vivenda hoxe en Miño, hai 40 de 152 por debaixo dos 150.000 euros, das cales, desas 40, unha gran parte requiren reforma, o que aumenta o prezo final. E se nos imos ao aluguer, só unha de 16 está por debaixo dos 500 euros. E, bueno, a que está anunciada esa vivenda, como digo, como semisótano. Do resto, 10 de 15 se ofertan como pisos vacacionais. E algún deles, como xa dicía na exposición de motivos,
sen estar debidamente registrado, porque ese registro sí que é público e pode sacar a dirección. Ese control das BUD é perfectamente viável, o sea, facelo xa, porque é público. Esas 196 que están en situación regular é público. Faltaría a literatura para facer a ordenanza, pero o registro está. E en canto a... tamén remato por onde comezaba. O Concello tamén ten competencias para gravar ou bonificar o imposto do IBI. Voume a artigo 72.4 da Lei de Facenda Local ou a Lei do Dereito á Vivenda do ano 23, onde esta sí que define con máis claridade o concepto de vivenda baleira ou desocupada e amplía a marxa de actuación municipal. Permite incrementar ata un 150% o IBI e logo, con criterios obxectivos, establece, con criterios obxectivos o considerar unha vivenda como baleira. As ferramentas, eu penso que moitas están xa dispoñíveis. Eu non digo que se xa para xa, ou tampouco digo que se recolla todo a proposta que facemos desde o BNG. Por eso, sí que no primeiro punto xa dicíamos facer o plan municipal de vivenda e onde que poida contar coas seguintes medidas. Eu non nos atábamos a que teñan que ser sí ou sí esas medidas, nos entendíamos que podían ser positivas, pero claro, unha cosa é o inicio do camiño e outra cosa é como resulte. Nos víamos positivo, adiantarnos a un posible problema ou mellorar o acceso a vivenda no Concello, e por eso propoñemos esta elaboración do plan municipal de vivenda. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Bueno, eu só quería decir que, si efectivamente a competencia de vivenda é da Xunta, por iso xa se están levando a cabo programas para facilitar o acceso a vivendas, están construindo vivendas para que señan accesibles a familias numerosas e colectivos vulnerables, con alquileres sociales e tamén con a posibilidade de compra. Creo que nese aspecto a Xunta está traballando para intentar fomentar o acceso á vivenda. Non iba o meu asunto por ese lado. Estamos falando dun problema que hai en España que é real, que é o da ocupación, e que hai que tomar medidas para darlle seguridade aos propietarios e teñan garantías para poñer as súas vivendas a disposición da xente. En canto a que o dereito á vivenda, estamos de acordo que é un dereito. Tamén o dereito á propiedade privada. E como un dereito á propiedade privada non é o cidadán o que ten que asumir o problema de vivenda nun país, é a administración. E non podemos cargar no propietario a responsabilidade de dar vivenda a quen a precise, a un propietario que probablemente a maioría deles, porque vos solos pensades nos grandes fondos, pero que moitas das vivendas que están baleiras é de xente obreira e traballadora que co seu esforzo conseguiron ter unha ou dúas vivendas e que na súa xubilación o alquiler desa vivenda é que lle axuda a subsistir. Eso é o que vos non entendedes, que aquí as vivendas non son todos de grandes bancos nin grandes fondos, que hai detrás cidadáns que loitaron e traballaron para poder ter unha segunda vivenda que ao final acaban alugando para que a súa xubilación seña un pouco máis desafogada. Por eso non é o propietario que ten que resolver o problema da vivenda, por eso non é o Concello que ten que poñer uns impostos excesivos se a vivenda está baleira. A responsabilidade das administracións. Dende a Xunta se está levando a cabo unha política e desde outros estados teránse que facer outras solucións. Non é o propietario, o cidadán, o que ten que asumir o dereito á vivenda dos outros cidadáns. Se queres, podes... A ver, cada concelleiro sempre pode pedir a palabra, pero en nome do grupo fala solo o portavoz, vale? O sea, o concelleiro podes pedir, pero falas en nome teu. Podo? Sí, falas no nome teu, non falas no nome do grupo. No meu nome. Alberto, según ti, según a túa moción, eu teño unha casa que me quedou en herdanza, eu vivo no baixo e teño un primeiro. Según ti, teño a obligación, porque teño dúas, claro, teño o baixo e teño un primeiro, teño a obligación de poñela en aluguer. E se non quero, teño a obligación, según vos,
de poñela en alugueiro. É o que estás dicindo. Non, pois daquela eu entendinte mal. Porque eu penso que eu, como propietaria da miña casa, se ten dous pisos, podo facer con ela o que queira. Tela pechada, alquilala polo verán, alquilala durante todo o ano, regalarlle a miña filla, prestarlle ao que pase pola porta. Non teño por que facer o que vos me decides. Tampouco ten o concello porque eu a alugue baixarmo o IBI, ou porque subirmo porque non a alquile. Entendícheme? Ao mellor o que non te entendín foi eu, pero foi o que te entendín nunha parte da túa exposición, que cada un como propietario do seu, por ahora, mentras non haxa outras normas que nos lo proíban, podemos facer co noso o que queiramos, como se mañá que retirar a casa. Vale? Gracias. Gracias, secretario. Non sei se queres contestar, lóxicamente, fanche a pregunta. Moi sucinto. Por un lado, tamén gustaría que non importáramos aquí tamén o debate da ocupación, porque quitando o alarmismo non é un problema real, ou polo menos se o é, non é o problema principal de acceso a vivenda ou de desamparo, vamos a dicir, das propietarias. Tamén por ser rápido, aquí nos parece o gato de Rodinger, ou a vivenda está baleira ou a vivenda está alugada. O que dicías ti, bueno, eu non... Dicías que hai xente que co seu esforzo mercou unha segunda ou terceira vivenda. Eu sei que hai xente que complementa a pensión, que hai que dicir que a de Galiza é das máis baixas do estado de media, é certo, e hai xente que usa o aluguer para complementar a súa pensión, sen ningún problema. Se a vivenda está alugada, está dentro do mercado. Se está baleira, que aí é onde ia ao fondo, non está no mercado. Entón, a vivenda, vou contestar tamén a seguinte, eu non estou, como dicía, non estou en contra da propiedade privada, e o BNG tampouco. Cada quen co seu pode facer o que quere, sen ningún problema. Pero o que estamos dicindo é que en base a unhas circunstancias se aplican unhas medidas ou outras, porque a función principal da vivenda é estar habitada por xente. Mentras haxa xente, mentras haxa vivenda baleira e xente na rúa, vamos ter un problema. No momento que toda a xente teña garantido o acceso á vivenda, porque a mí pareceme que é un dereito que todo o mundo debería ter, e as administracións deberían ter o esforzo e a sensibilidade para garantilo. Mentras non teñamos eso garantido, vamos ter un problema. No momento que podamos cumplir eso, que ás veces parece utópico vendo no mundo no que vivimos e vendo como se están poñendo as cousas, pois estaremos cometendo, ou polo menos non cumprindo o obxectivo. Nada máis, penso que non sei se fun di moitas voltas ou había, non sei, foi moi o detalle na exposición, pero creo que o resume é ese, nin casas sen xente, nin xente sen casas, nada máis. Bueno, pois eu creo que é un debate interesante, non? Pero é un debate interesante que eu creo que cada un, desde logo, cada un pode expoñer o seu punto de vista. É verdad que é un dereito que reconoce a Constitución Española, que non é unha cousa menor, pero evidentemente, xa que o reconoce a Constitución Española, os medios públicos, é dicir, o Estado e as comunidades autónomas teñen a gran responsabilidade de buscar os canales para levar isto a cabo, non? Nos, desde o noso modesto goberno, desde o noso modesto concello, os medios que temos, que o que explicou bastante ben, temos quizás demasiadas, non digo prioridades, pero sí demasiados cometidos que para dalos atendidos dunha forma aceptablemente normal, pois eu creo que xa temos bastante, temos unha presión de demandas dos veciños, de peticións e demais, novas vivendas, esas novas vivendas requieren novos alcantarillados, requieren novas tal, entón o urbanismo, a verdade, o Departamento de Urbanismo temos moi saturado, non?
E, bueno, eu creo que esta moción que ti faz aquí é moi ambiciosa, pois, home, ao mellor isto lle aplicas en Santiago, aplicas quizás tamén nunha cidade onde haxa máis problema de vivendas turísticas. Aquí tampouco é un problema tan notorio, non? Pode haber vivendas baleiras, pero son vivendas baleiras condicionantes, porque tamén hai que ir un pouco á idiosincrasia e á forma de vida da xente. Aquí era tradicional que a xente tiña unha casa, explicou moi ben Sagrario, tiña 2 pisos na casa e ao mellor vivía na parte de abaixo e alquilaba o piso de arriba, porque eran os ingresos no verán que viñan para complementar, a xente vivía da agricultura, da pesca, ou que non tiña un traballo nunha empresa fora de Miño. Bueno, pois iso era un complemento. Entón, iso levou a que incluso moita xente por aspectos de veraneo, xente de Lugo, de León ou das Pontes mismo, compraban aquí vivendas e tiñan as vivendas para vir despois no verán, e teñen a vivenda baleira. Claro, se ti lle dices, oye, tes que alquilala, pero claro, tes que alquilala todo o ano, pero dices, oye, non a quero alquilar. Entón, entramos nunha dinámica que eu creo que o Concello non ten medios, nin ten capacidade, se non hai unha normativa que regule isto de unha forma moito máis específica. Claro, imagínate en que melón te metes, se empezas a dicir a xente, non, é que usted ten que, nós como Concello, aquí solos ante el peligro, collemos e dicimos, non, aquí en Miño somos pioneros e tal e cual, collemos e dicimos, non, usted que é de As Pontes, ten aí a vivenda, amigo, ten que alquilarla todo o ano, e cando veña usted no verano e tal, a ver que fai. Entonces, claro, bueno, pero que aquí prácticamente as que están casi todas, as que están baleiras, casi todas son segundas residencias. A ver, pode haber, Alberto, estou dicindo, sí, pero no grado de magnitud, é dicir, unha cousa podía ter relevancia cando efectivamente a segunda residencia fose menor e as vivendas baleiras fose moito maior. Entón sí que podía ter relevancia en ese sentido. Nós, por agora, en Miño non temos problemas de ver a xente pola rúa, é dicir, tiñamos uns problemas sociais de xente que non tiñan diñeiro para pagar alquileres e tal, e bueno, chegamos a ese acordo que, como dicía Emma, fomos o primeiro Concello de Galicia. Emma dixo, por ahora, eu quero matizar, sempre seremos o primeiro Concello de Galicia que fixemos o acordo, por iso xa non xa non somos o primeiro, por ahora somos os únicos. É dicir, claro, tuvemos ese acerto, eu creo que foi un acerto, aínda que é verdad que algún caso concreto de algún inquilino, ao mellor habría que ter unhas medidas máis expeditivas, pero tuvemos un acerto en facer ese convenio ca Sareb. Por qué? Porque se dúbida, e por aí empezou o interés tamén en moitas promotoras que están vendo en Miño esas vivendas baleiras que estaban da Sareb, que estaban en bancos, que estaban en concurso de acreedores e tal, empezaron a ver tamén que en Miño había moitas vivendas vacías. De feito, desde esta corporación, tanto nós como creo que todos os grupos políticos que a formamos, desde o goberno e desde a oposición, se fixeron notas nos periódicos falando do feísmo que había tal. Bueno, eu creo que para min, ahora mismo non temos un problema, digamos, prioritario como para acometer este plan tan ambicioso, porque eu, a verdade é que o vexo excesivamente ambicioso. O gallá sexamos capaces de seguir dando as licencias en 2-3 meses durante moitos anos, que se siga construindo en Miño, que cheguemos a acordos cas promotoras, porque os acordos cas promotoras en algúns casos non son solamente para que se construyan as vivendas ou se rehabiliten os esqueletos, sino que tamén a zona pública que as rodea, pois tamén sexa unha zona pública aproveitable para o ben xeral, para os veciños en xeral. Por exemplo, hai unha promotora que donde vai a construir, pois home, hai un acordo con eles donde van a darlle salida a 2 rúas. Iso é moi importante, porque non é solamente construir, sino tamén construir e urbanizar. Urbanizar con criterios de uso público. Entonces eu creo que iso o Departamento de Urbanismo o está facendo perfectamente. Eu a verdade que estou moi orgulloso, moi contento do seu traballo. Eu creo que cargalos agora con esta tarefa e ainda encima eu creo que en Miño sería moi impopular porque non se ve esa necesidade. Eu pola rúa non vexo esa necesidade.
que sería xerar unha inquietude na xente, nos propietarios, que son casi todos son pequenos propietarios, porque se dixéramos, mira, é que a maioría das vivendas baleiras, non de segunda residencia, a maioría das vivendas baleiras son promotoras que están facendo un negocio, pois ponte Ibiza, ponte Marbella ou ponte por aí, bueno, dirías, oye, sí, ao mellor aí a xente está especulando e tal, pero que en este caso un miño non é ese o problema. Ese non é o problema. Entonces, eu, a verdad, non lle vexo o momento de aprobar esta moción. Dentro de X anos, ao mellor, pois, oye, por suerte ou por desgracia, o mellor hai que aprobarla, pero eu agora non o vexo así, non? Creo que explicou moi ben Emma, e, bueno, se non tedes máis que decir, votamos. Bueno, pois entón, votos a favor da moción, un voto, votos en contra, 10 votos en contra, entón. Entón queda rexitada a moción. Pasamos á seguinte moción, que é moción do Grupo Mixto BNG sobre a aplicación de descontos en actividades culturais, municipais e colectivos vulneráveis. O acceso á cultura pode ser unha ferramenta esencial para a promoción da igualdade, a participación cidadá e a construción dunha sociedade cohesionada, crítica e plural. Os concellos, como as administracións máis próximas á cidadanía, teñen un papel chave na promoción e desenvolvemento da vida cultural das comunidades locais. A través de obradoiros, espectáculos, cursos, festivais e outras actividades contribúen á formación integral da veciñanza, a dinamización do territorio e a creación de espazos de encontro, expresión e benestar. Porén, é unha realidade que non todas as persoas poden acceder en igualdade de condicións a estas actividades. O factor socioeconómico é, seguramente, a maior barreira fronte a esta participación, agravando situacións de exclusión social e illamento. É responsabilidade das administracións públicas garantir que os servizos culturais e de dinamización veciñal sexan accesíveis a toda a poboación, sen discriminación por razón de renda ou situación persoal. Por iso, fais necesario establecer medidas de acción positiva, como descontos ou gratuidades, que faciliten o acceso a aquelas persoas e colectivos que se atopan en situación de vulnerabilidade. Moitos concellos galegos e do conxunto do Estado se aplican políticas deste tipo, con impacto positivo tanto na participación cultural como na integración social dos colectivos beneficiarios. A implantación dun sistema municipal de bonificacións contribuiría non só a unha maior xustiza social, senón tamén ao aproveitamento pleno da oferta cultural existente, ampliando a súa repercusión e fortalecendo o vínculo entre a veciñanza e a cultura local. Se ben é certo que o Concello de Miño aplica este tipo de bonificacións en servizos tan heteroxéneos como o comedor escolar, o servizo de atención no fogar ou en parte as actividades culturais que ofrece, nomeadamente aquelas dirixidas ao público infantil e adolescente, hai actividades ou colectivos vulneráveis que poderían beneficiarse destas rebaixas co fin de limitar a situación socioeconómica como factor de exclusión. Desde o BNG de Miño propoñemos o establecemento dunha liña de descontos e gratuidades nas actividades culturais organizadas polo Concello, enfocados a colectivos vulneráveis ou en risco de exclusión social, como persoas en situación de desemprego, persoas xubiladas, familias numerosas, persoas con discapacidade, familias monoparentais ou familias en situación de vulnerabilidade económica grave. Esta medida, que axudaría a mellorar a equidade entre a veciñanza de Miño, debe partir duns criterios de valoración social na adxudicación, así como da renda, e ir acompañada de mecanismos de seguimento e avaliación. Por iso, desde o BNG, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Establecer esa liña de descontos e gratuidades nas actividades culturais organizadas polo Concello orientadas aos seguintes colectivos. Como xa dicía, persoas en situación de desemprego, xubiladas ou maiores de 65 anos, familias numerosas, persoas con discapacidade, familias monoparentais, persoas ou unidades de convivencia en situación de vulnerabilidade económica grave. Así como establecer, ademais, unha categoría de situacións sociais valoradas técnicamente que permita a flexibilidade e a adaptación a casos non tipificados, pero claramente justificados. Segundo, encargar aos servizos sociais e aos servizos culturais municipais a redacción dunha instrucción técnica que defina o procedimento da solicitude, a documentación acreditativa necesaria e os criterios de valoración socioeconómica, así como os mecanismos de seguimento e avaliación. Terceiro, incorporar as previsións orzamentarias necesarias nos vindeiros exercicios a través da consignación de partidas específicas ou da reestruturación de recursos existentes para garantir a viabilidade e sostenibilidade da medida. E cuarto e último, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Así que nos presentamos esta moción, xa fago tamén a aclaración, e despois de que viñera a pleno, xa non me lembro hai canto, a modificación dos prezos dunha das ordenanzas municipais.
sí que hai, ao ver esa ordenanza, detectamos o que entendemos unha eiva, e vimos aquí a intentar mellorar en concreto esa ordenanza, pero a garantir ou mellorar o acceso á cultura a toda a veciñanza de Miño, que, como dicía, na exposición pensamos que o factor socioeconómico é o máis limitante. Bueno, venga. Sí. Bueno, o primeiro que che vou decir é que recomendarche que compres a revista de actividades culturais e deportivas, que a compres que é gratuita, porque, sin duda, se a leras, pois daríaste conta de que o que estás a pedir estás a facer. É dicir, que os precios das actividades municipais, aparte de ser baratos, prácticamente simbólicos, paganse entre 40,04 euros e 53,13 por cuadrimestre, é dicir, entre 10,01 e 13,28 por mes para a clase, bueno, das dúas, tanto de actividades culturais como deportivas, de 2 ou 3 horas á semana. Hai precios específicos para maiores de 60, tú pides de 65, entendo que será xa mellor aplicar bonificacións a partir dos 60 e non esperar os 65. Para o resto dos casos que mencionas, os departamentos de Cultura e Servicios Sociais xa traballan conxuntamente para que ninguén deixe de acudir a unha actividade que quede sin facelo por motivos económicos. Non só é dicir que o Departamento de Servicios Sociais emite os informes para que isto xa se faga así, que como ti estás pedindo. E tamén é certo que non só fai o Concello, sino que fan outras entidades de Miño que atenden as necesidades de outra poboación tamén vulnerable, como é a AMPA, o CIP Castro Baixou ou asociacións de veciños. Cada caso xa se estudia de forma personalizada para cada persona que o solicite, prevestido dos servicios sociais e posterior informe. Isto levase facendo dende hai moitos anos entre os departamentos e non fai falta ninguna instrucción específica para ter que leválos a cabo. E aquí nos precios públicos culturais xa se ve estableces unha diferencia de idade de 3 a 18 anos, da 19 a 59, é dicir, a partir dos 60 xa está a bonificación, de 60 anos en adiante, e logo, bueno, as actividades propias de autobús, natación, escola de inglés e tal. Entonces, no caso de 2 irmáns hai unha reducción do 25%, no caso de 3 do 50%. Ademais, tal como a plantexas, é como si toda esta xente, pois, se lle aplique descontos, situacións de desemplexo, pode ser que a unidade familiar teña capacidade económica, maiores de 65 poden ter capacidade económica, mira que aquí aplicas un desconto a maiores de tal, familias numerosas o mismo, é dicir, é moi xenérica, non, o sea, o que estás pedindo, en xeral estamos a facer, vamos votar en contra tal como a plantexas, porque non é que non teña necesidade, que non ten coñecemento do que se está a facer no Concello de Miño. Tigueres. Só quería facer unha puntualización, é que, bueno, nós sempre estamos de acordo en que se promocione a cultura e calquer medida é benvida, por iso ímonos a abster. Tamén é certo que é verdade que o que se plantexa na moción moitas das cousas xa se están a facer, co cal tampouco llevemos moita xeito á moción. Alberto. Sí, o sea, hai que partir, bueno, esa partida base de que utilizábamos o paraguas de actividades culturais, o sea, utilizamos as actividades culturais como un paraguas. Tamén o que víamos era a necesidade de deixar negro sobre branco, que pues, se hai algunhas medidas que se están a tomar, pues, que sexa así. Nos tampouco falábamos de que fose unha, permíteme a expresión, unha barra libre atendendo só aos criterios de colectivos, senón que, como dicía na exposición de motivos, que se basen en criterios de valoración social na adxudicación, así como da renda, e ir acompañadas de mecanismos de seguimento e avaliación, porque eu entendo que por poñer un exemplo, o colectivo de persoas xubiladas é moi heterogéneo. Podemos ir desde dunha persoa xubilada que ten unha pensión máxima a unha non contributiva. Eu entendo que a non contributiva vai custar máis facer ou facer o pago de certas actividades, que eu xa digo que baixo ese paraugas, sí que, porque así tamén o recollo, estábamos falando do xantar que organiza o Concello este fin de semana, que non deixa de ser un momento de cohesión social, ou a visita que tamén anunciaba recentemente a Portugal, ainda que xa digo que non era precisamente do
non está anunciado como unha actividade cultural, senón como turística, pero bueno, non deixa de entrar nese baixo ese paraguas. Entón, simplemente a nosa pretensión era que quedase negro sobre branco, e tamén para que quede a futuro non vai a ser que nun hipotético cambio de goberno ou de parecer do mesmo, que non se apliquen estas bonificacións. Entón, por lo menos era para asegurarlo. Bueno, eu non sei se queredes comentar algo vos ou... Eu, sí. Sí, a ver. A ver, esta circunstancia que diste que pode pasar, eu vou afondar un poquinho máis, porque ao final é o meu tema, xunto con compañero de deporte. Non é que a xente non poida acceder ás actividades se non ten recursos económicos, é que desde os servicios sociais incluso se propón a persoas vulnerables a necesidade ou a conveniencia de que acudan por diferentes motivos a actividades tanto deportivas como culturais. Os propios servicios sociais son os que propoñen esa necesidade ás familias ou ás persoas afectadas, e se están de acordo, se lle xestiona previo estudio, evidentemente, das circunstancias socioeconómicas e incluso psicolóxicas da persoa interesada, para que non teñan que pagalo. Eso xa se está facendo. Que pasa? Que os procedementos e as instruccións non necesariamente teñen que estar negro sobre blanco escritos. É igual de válido un procedemento, un sistema de calidade, por exemplo, que este escrito como que non. Neste caso non está escrito, pero funciona perfectamente, de forma fluida, e, ao meu entender, moi eficiente. Tan eficiente que a xente non o coñece. Os non afectados, me refiro. Que é do que se trata, de que cando unha persoa vai a unha actividade ninguén seipa se vai pagando ou sin pagar. Entonces, eso realmente é o que para min demostra que funciona moi ben. Por lo tanto, non é necesario, a nos entender, todo isto. Pero, efectivamente, en Miño non hai quen precise o que desexe ir a unha actividade que quede sin ir por temas económicos. A todo isto, quero aproveitar para agradecer o traballo dos servicios sociales, do Departamento de Cultura e do Departamento de Deportes, que se coordinan para que isto pase. E creo que como pobo temos que sentirnos orgullosos, todos. Sí. Bueno, eu simplemente engadir, primeiro, nós o que estamos intentando, xa desde fai 5 anos, como decíamos, xa se facía antes en gobernos anteriores, non? O que se está intentando é abrir o abanico de actividades. Pois, se queres, nos fixemos un esforzo a maiores para abrir o abanico de actividades a toda a poboación. É verdade que a veces hai xente que dice, bueno, é que eu non estou censado en Miño, pero a min gustaríame apuntar a tal e cual. Bueno, non estás censado en Miño, non tes os mesmos dereitos que os que están censados en Miño. Si sobran plazas, pero teñen prioridade, lóxicamente, os que están censados en Miño, porque o que non pode ser unha persoa que vive noutro concello porque ali ten un aparcamiento ou bonificacións ou non sei que ventaxas, ou porque pode levar o neno a unha escola ou non sei que non sei canto, e logo, claro, vivo en tal concello e quero coller os beneficios de Miño. Entón, en eso, ten que haber unha preferencia. Primeiro, os censados. Logo, creo que explico moi ben tanto Emma como Cati, a ver, está claro que os servicios sociales teñen unha función importantísima. Primeiro, porque se establecen cantidade de actividades, variedade de actividades. Esta Semana Santa houbo actividades de conciliación, pero que no verán hai actividades todo o verán, en quendas de 15 días. Que tamén, por certo, poden os nenos acudir sin pagar, con previo informe de servicios sociales. Claro. Hai nenos e nenas que van a... Claro, entonces, eu, por exemplo, tal como os posti aquí na moción, dices, persoas, familias numerosas. Bueno, pode ser, pero depois me dices, familias monoparentais. Home, unha familia monoparental pode ter uns ingresos moi superiores a familias de matrimonio normal e corriente, vamos. Que a monoparental tamén é normal e corriente, pero quero dicir, a distinguir, non? Entón, que xubilados maiores de 65, home, dependerá algo que ver ca renta. Entón, facer esa criba
Imaginadevos o que sería facer todo ese proceso de análisis, terías que ver os bienes que teñen, os ingresos que teñen, todo. Depois viríamos co rollo de que aquel ten 4 montes e non os declara, e o outro non sei que. Teríamos aquí un desbarajuste de la leche. Entón, claro, fazer un criterio tan preciso é moi difícil. As nosas actividades son actividades que non sacas beneficio cas actividades, é dicir, o Concello non saca beneficio. Cubrimos, basicamente, o que é o profesorado, os monitores. Non é, vamos facer actividades porque así sacamos máis beneficio ao Concello e lle quedan diñeiro, ao contrario. A veces incluso costa máis os monitores que o que sacas das tasas. E son tasas, eu facería un esforzo, se podedes, de compararvos con outro Concello de cerca. Pontedeume, Betanzos, Bergondo, calquera outro Concello, Sada, e mirade como están cobrando ali, e despois as instalacións e as actividades que se dan. E falade un pouco, se queredes, con xente que vai a actividade, eu falo con algúns que van a actividades e tal, e pregunto, oye, que tal o monitor e tal? Bueno, encantado de la vida, tal cual. Porque iso tamén é un valor engadido que aportas. Ter un monitor que ven 5 anos ou leva vindo 6 anos ou 4 anos ou tal, pois hombre, iso quere decir, porque nós sempre tamén pulsas un pouco os usuarios da actividade, e a xente está contenta, nadie se nos ven e nos dice, oye, que me sale moi caro e non podo ir a esa actividade porque me sale moi caro. Home, eu creo que hai actividades non pasa, por eso, é máis, hai actividades onde a veces temos que facer esfuerzos para doblar o horario ou triplicar, como pasou con yoga, como pasa con outras tal. Por qué? Porque ademais, primeiro, por falar de yoga, que me saleu agora, no Club Náutico, un espacio, vamos, espectacular, a xente está feliz, a profesora, a monitora, encantados da vida. Entón, non hai nadie que che diga, oye, que me parece caro. Ao contrario, hai xente incluso que me dice, oye, me parece, ainda que subirades algo non pasaba nada. É verdad, que ao mellor o que temos que facer é facer un análisis, porque fai un mes ou un mes e pico actualizamos a tasa o precio público para o tema da comida de hora de primavera, e ao mellor tiñamos que haber collido todas as tasas e velas actualizado. A ver, non nos dou tempo porque claro, era moito jaleo e tal, pero teremos que pensar en eso. Ti non podes estar cobrando agora a precios, porque claro, os monitores tamén cada vez che cobran máis. As actividades non son para ganar diñeiro, pero, home, tampouco debería de ser para que perdamos diñeiro, non? Debería ser, polo menos, que paguen o costo do monitor. O monitor, cada ano, che sube un pouco. Entón, o ideal sería que as tarifas, que iso temos que buscar algún método automático, máis ou menos automático, e todos os anos, pues, subir ao mellor, que non se pode facer, non? Eso de subir un 2%, subir un 3%, eso non se pode facer. Teremos que facer un estudio tasa por tasa, porque, bueno, precio público por precio público. Ten esos mecanismos, non? Que están reglados. Pero eu, a verdad, se me dixerades, oye, que hai xente que ven e que se queixa que non pode ir a tal actividade porque non pode pagar o precio, pois nada, que vai a servicios sociales, que xustifique o tema, e eso se tramita, e se fai. Pero bueno, eu non veo nadie, por lo menos a min, non veo nadie en estos anos a queixárseme deso. Bueno, non sei, se queredes comentar algo máis, ou se non. Bueno, pues procedemos a votar. Votos a favor? Alberti. Votos en contra? 7 votos en contra. Abstencións? 3 abstencións. Bueno, pues temos unha terceira moción presentada polo Grupo Mixto BNG para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. O proxecto de construción dunha megafactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do PP e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles. Mais pouco despois púdese comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa solúvel, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca do Ulla, senón tamén en toda a ría de Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla.
A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cuadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade de auga e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría da Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufriría un impacto negativo, que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galiza sobre a posible creación de emprego desde desta empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de agua contaminada tería unha afectación clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise produtiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en período de extinción. As emisións contaminantes representarían un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do PP ven de outorgarlle a este proxecto autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Porto de Mouros, entre outros. E agora, cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegas e galegos. Por canto antecede, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Arousa. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galiza outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Dar traslado destes acordos a Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado e, por último, facultar á Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a toma de cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moi ben. Bueno, non sei se... Sí. Bueno, en este estamos totalmente a favor de que en contra da construción da macrocelulosa, evidentemente, de Altri en Palas de Rei. Evidentemente esta moción que se trae aquí a este Concello para remitir tanto o Estado como a Xunta de Galicia, nos non somos expertos en este tipo de expedientes, e é certo que pasou os informes de impacto ambiental, pero tamén é verdad que hubo outros expertos que estudiaron este proxecto en sostenibilidade e medio ambiente, que alertan das graves carencias que presenta o proxecto que se presentou na Xunta, que se vai implantar en Palas de Rei con esa extensión exagerada, que as circunstancias, como neste caso foi a Comisión Ecológica de Ataque e o Observatorio de Sostenibilidade, alertan de carencias do proxecto, indican que os estudios de biodiversidade son insuficientes e, ademais, o incremento a necesidade de auga que necesitan. Isto, sin duda, prexudicará, o sabemos, máis que evidente, o marisqueo, máis a agricultura, o incremento tamén que se di, inda que ti falas de vertido contaminante, eu non me atrevo a tanto, pero é certo que o incremento da auga que se devolve ao río pon máis de 3 grados, eso altera a biodiversidade do río, e ademais o que non é asumible é que incluso por parte da Consellería do Mar se diga que non lle afecta ao mar porque está a 70 km, pero que o río Ulla desemboca no mar. Igual a Conselleira non o sabía, pero é así. Entón tamén supón unha demanda importante de eucalipto, con todo o que supón a plantación de eucalipto, que merma, é dicir, o consumo de auga e a contaminación atmosférica con unha chimenea de máis de 70 metros.
Todo iso, ademais de afectar ao paisaxe, o turismo, a agricultura, a ganadería e a pesca da contorna. Isto é un proxecto insostenible, está claro. E a transición ecolóxica exixe que este tipo de proxectos non poden hipotecar o futuro dos territorios. Hai que buscar outras alternativas e non se pode apoiar este tipo de proxectos. Polo tanto, no punto primeiro, estamos de acordo que nos opoñemos a que se instale o punto primeiro, o no segundo tamén, que este proceso entendemos que a Xunta antepón os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Debeu facer un estudio bastante máis exhaustivo para saber, porque despois o que nos faltan tamén, o que nós entendemos que faltan mecanismos de control a hora de que se implante, quen vai controlar eses vertidos, o que se filtre na terra, o que se filtre no río Ulla, é dicir, como sempre, despois poñerán multas, pero que eso o dano xa está feito. E cando dis no punto 3 solicitar ao Goberno de Estado que non traición a Galicia, otorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri por a construcción desta macrocelulosa en Palas de Rei, aquí o que solicitaríamos que o cambiaras, que o Goberno de Estado estudio expediente remitido que contempla as circunstancias antes de otorgarlle e non lle otorgue fondos públicos á empresa portuguesa de Altri para a construcción da macrocelulosa. É dicir, non tanto que non traiciones, sino que entendemos que debe facer as cousas ben, é dicir, hai que facer os expedientes correctamente, e non é porque non haxa expertos, pero entendemos que tuvo que haber presións, porque hai expertos de outros organismos que observaron o expediente, que emitiron informes que efectivamente indican que si é unha actividade contaminante que vai afectar a toda a contorna, vai afectar ao río Ulla e pola contra afectará ao mar, inda que este a 70 km. Non podemos entender como se pode dicir eso por parte da Consellería. Por lo tanto, estamos a favor, se non tes inconveniente, o cambiamos, que o Goberno do Estado estudio expediente que se lle remita desde a comunidade autónoma respecto á concesión de fondos públicos para a empresa esta portuguesa. Non se lle otorguen fondos públicos unha vez estudio expediente, está claro. Bueno, o resto dos acordos tamén, claro. Iso que é unha emenda que propós, que sería solicitar ao Goberno do Estado que estudie o expediente remitido e os informes emitidos non otorgolle de negos fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construcción da macrocelulosa Palas de Rei. Está claro que non. Bueno, non sei se Fátima, sí. Ben, pois compre lembrar que hai 3 anos presentouse no Parlamento unha iniciativa na que todos os partidos políticos se uniron na defensa da instalación desta planta na provincia de Lugo, por tratarse dunha gran aposta económica, laboral e estratégica. A iniciativa foi aprobada por unanimidade en febreiro de 2022, co apoio de todos os grupos con representación na Cámara, o PP de Galicia, o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego. Todos os grupos coñecidan xa o contido do proxecto, que non variou, e quen diga o contrario minte. En cambio, agora que ese proxecto está cada vez máis preto de ser unha realidade e, sobre todo, despois do triunfo do Partido Popular de Galicia nas eleccións autonómicas, atopámonos que a esquerda volve aos seus cambios de opinión. Volve o Bloque Nacionalista do non e o boicotear o futuro de Galicia. O Partido Socialista apoiaba Altri e agora non sabe se seguir facendo ou non. Depende a quen se lle pregunte, un dins que sí e outros que non. O señor Besteiro, na súa breve etapa como delegado do Goberno, ata chegou a ofrecerse como mediador entre Altri e o Ministerio de Industria para que a empresa se instalase en Lugo. O Bloque tamén apoiaba Altri hai 3 anos e, sen embargo, agora posiciónase en contra. Non sabemos que dirá no futuro porque a realidade é que o Bloque sempre acaba sendo vítima das súas contradicións, como ocorreu coas súas críticas á autopista AP9, con ENCE, con Finsa ou con Inditex. O Partido Socialista e o Bloque terán que explicar por que en 3 anos pasaron de apoiar a Altri no Parlamento de Galicia a unha vez pasaron as eleccións querer boicotear a súa instalación. O Partido Popular, en cambio, di e seguirá dicindo sí a este e outras aquelas iniciativas que fagan que Galicia prospere. A declaración de impacto ambiental aprobada polo Goberno galego respecto a este proxecto dá absoluta tranquilidade e garantías sobre a viabilidade ambiental da iniciativa. Foron consultados alrededor de 30 órganos afectados ou interesados e emitíronse 34 informes elaborados por 42 técnicos que determinaron a viabilidade ambiental do proxecto.
A día inclúe máis de 60 exixencias específicas ao promotor, o que representa máis de 3 veces o que é habitual de media. Todos os informes vinculantes emitidos para a súa elaboración son condicionados. Galicia non se conforma con pedir ás empresas que cumpran cun 5 en materia ambiental, exixe un 10. A Xunta de Galicia continuará tramitando aqueles proxectos que cheguen á comunidade e loitando porque aqueles que sexan ambientalmente viables, xeren emprego e riqueza e fixen poboación no rural, saian adiante. Ademais, hai que ter en conta que está nas mans do Goberno Central que Altri dispoña dos fondos e da conexión á rede eléctrica, igual que pasa con outros proxectos industriais que queren implantarse na nosa comunidade e que están á espera da actuación do Estado. Uns cantos precisións respecto a que non sabían que era unha celulosa, as iniciativas que presentaron o bloque o PSOE no Parlamento no 2022 e no 2023 xa falaban dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel. Ademais, desde o primeiro momento fixéronse públicas as características principais. Chega con ir á hemeroteca para comprobar que as características son as mesmas e que sempre se trasladaron con total transparencia. O único que mudou foi o posicionamento do PSOE e do Bloque. Tampouco será necesaria a implantación de mauso eucalipto, xa que Galicia ten eucalipto suficiente para atender as industrias que pechan o ciclo transformador na comunidade, sen necesidade de plantar máis. Para facerse unha idea dos 6 millóns de metros cúbicos que cada ano se cortan en Galicia, máis de 3 vanse fora da comunidade, agora mesmo sen transformar, e o proxecto de Altri precisa 1,2 millóns de metros cúbicos. Respecto a que suporá unha agresión para o camiño de Santiago, o punto máis próximo do proxecto sitúase a aproximadamente 3 km da planta, polo que non interfire na ruta. Ademais, a empresa ten que usar unhas cores acordes co entorno e, ademais, colocar unha pantalla vexetal con especies autóctonas da zona. En todo caso, na contorna do camiño, hai exemplos de empresas que non afectan a ruta, como Finsa en Santiago, a menos de 1 km do camiño inglés, a entrada dunha cidade patrimonio da humanidade. Tamén insisten en que por que non se instala en Portugal. Saben vostedes que é unha multinacional, é unha posición ridícula dun partido que non ve máis aló do Padornelo. É como se criticara que Stellantis non pudese estar instalado en Vigo e tivera que quedar en Francia, ou Alcoa non pudera estar en Cervo e tivera que quedar en Estados Unidos. Altri xa existe en Portugal. Sen ningún problema, este proxecto foi concibido para Galicia polas súas características desde o primeiro momento. O proxecto incorpora tecnoloxías innovadoras para o aproveitamento eficiente da auga captada. Aínda que se usase toda a capacidade, a captación de auga suporía pouco máis do 3% do caudal total do Ulla nesa zona. E, en todo caso, está previsto que se produzca unha importante devolución de auga ao río, unha vez tratada, polo que o consumo real sería moito menor. Respecto á temperatura da auga, o proxecto non podería implantarse se non cumprise con todas as exixencias a este respecto, recordando que a zona que pode afectar é de 50 metros, cando o río Ulla ten 132 km de longitude. Quen queda por... Falas ti. Sí, que só expuxen a moción. O sea, sí que me chamou a atención, o sea, ao comezo da palabra, cando dicías que no Parlamento no ano 2022 foi aprobado ou levouse a aprobación desta planta. O sea, eu penso que no 2022 seguramente, non sei se apostar ou non, o PP sabía ou coñecía máis e mellor o proxecto que o resto de partidos políticos presentes no Parlamento, ou polo menos sabía por onde podían ir os tiros. Falábase no ano 22, hai 3 anos, de xestión sostíbel, de economía circular, e tamén tampouco se poñía en riba da mesa nin a necesidade de financiamento nin as propias dimensións do proxecto, que igual son aspectos chave para entender por que podemos o BNG, creo, non sei facer extensible ou non, pero bueno, non vou facer o apoio tamén do PSOE a esa moción que se presentou no Parlamento Galego no ano 22 e o porqué do rexeitamento desta no 2025. Tamén se falaba como lugar prioritario a Mariña e acabou uns centos, bueno, ou por uns dúcias de kilómetros ao sur. Tamén dicías que o BNG boicoteaba o futuro de Galiza, o que o BNG é o BNG do non. Non é que o BNG non este boicoteando que para nada.
o futuro de Galiza, que mesmo o PP está boicoteando o presente de Galiza. Estamos falando de instalación dunha macrocelulosa en Palas de Rei, co que iso conleva. Non sei se tamén chegaron a poñer nunha balanza. Se nos vamos xa directamente a postos de traballo, se pesan máis os postos de traballo que podería ofrecer Altri, que empezaron en 2.000 ou 2.500 a comezo e foron caendo polo camiño, e agora non sei se o número está en 250, igual mañá son menos. Pero non sei se 250 postos de traballo en Palas de Rei compensa a perda de postos de traballo e de mesmo modelo de entender e de habitar o país ao longo do río Ulla e a ría de Arousa. Unha das, bueno, até agora é das máis produtivas máis produtiva de Galiza e do conxunto do Estado. Non sei se esas miles de familias que dependen da súa actividade, que xa é real, que é palpável e que están levando a día de hoxe, compensa a instalación da macrocelulosa. Tamén se falaba de que a día de hoxe se exportan 3 millóns de toneladas, non sei se é caso o 50% do que se produce no país de eucalipto. Eu tamén, non son un necio, sei que as fronteiras existen, pero, bueno, pódense traspasar sen ningún problema. Entendo que vivimos nun mundo globalizado, pero, bueno, non é que ese eucalipto que se exporta sae polo Padornelo e xa desaparece. Se sae polo noreste, vai a Navia, onde sae outra planta de Ence. E se vai polo sur, cara a Portugal, cruzando o Miño, vai para Navigator ou Altri. O sea, non se está pechando o ciclo, estás producindo e exportando. Non sei se no momento que apareza outro competidor, non sei dicir natural, por esa madeira, pues, se vai haber algún problema. Vai pechar a planta de Navia, vai pechar as plantas que hai en Portugal de Altri ou de Navigator, non sei que vai pasar. O que pode pasar é que este ano ou que ven, cando remate a moratoria, que penso que este ano, 2025, a moratoria do eucalipto, o que vai pasar é dicir, bueno, pues, en vez de plantar ou producir ao ano 6 millóns de toneladas de eucalipto, por que non producimos esa 2,5 ou as que sexan necesarias para prover a nova planta en Palas de Rei? Entón, estamos afondando nun problema que xa hai, que é a sobreplantación de eucalipto, que seguramente tamén poderamos, non sei se vai pasar, que tamén llevamos ao peto das galegas e galegos, que tamén a plantación de eucaliptos é un medio de subsistencia ou de beneficio económico. Hai outros. Neste momento, por poñer un exemplo, tamén se planta piñeiro ou hai maderas novas que tamén se poderían plantar. Pero hai que ter en conta que o eucalipto leva un problema aparellado. O sea, a perda absoluta de calidade do chan, unha vez que por onde pasa o eucalipto atila, que eso non é productivo, fai un dano terrible, ou a vaga que tampouco é por ser alarmista, que oxalá non a sexa, pero nin en Australia queren os eucaliptos. O eucalipto é unha especie pirófilo. Ali onde hai lume, eso arde. Entón, seguir promocionando a plantación de eucalipto por todo o país, pues, igual non é a mellor alternativa de futuro. O BNG, xa digo, non é o do non. Penso que sí que somos os do sí ao futuro para o país, ao futuro para as galegas e galegos, pero igual pensando as cousas e apostando por, se falamos de industria, por unha industria, pues, non sei, máis hostível, que realmente peche o círculo e que das que, pues, podamos sacar todas un aproveitamento e non, pues, neste caso Altri, e que quede en mans dos poucos. Pues, postos a elexir, eu prefiro que esa riqueza sexa repartida por cantas máis mellor. Bueno, moi ben. Bueno, pois entón me propuxo aí unha emenda que era no punto 3º dos acordos, que era solicitar ao Goberno do Estado que estudie o expediente remitido e informes e non otorgue fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Estamos de acordo con eso. Vale, pois entón vamos a votar esa emenda. O punto 3º quedaría:
solicitar ao Goberno do Estado que estudie o expediente remitido e informes e non otorgue fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Eso sería a emenda que teríamos que votar e depois votamos a moción. Bueno, entón, quen está de acordo que a emenda? Votos a favor da emenda? 8 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Vale. Entón, unha vez aprobada a emenda, son 8 votos a favor e 3 abstencións. Unha vez aprobada a emenda, procedemos a votar a moción na súa integridade con esta emenda. Entón, votos a favor da moción, 8 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra. Bueno, pois entón queda aprobada a moción por 8 votos a favor e 3 en contra, por maioría absoluta. Vamos a ver. Bueno, pasamos, rematadas as mocións, pasamos ao punto número 6, que é informes do equipo de goberno, que non hai nada, e como o seguinte punto é rogos e preguntas. Creo que solamente temos por escrito, solamente es do BNG, vos non tes por escrito. Orales, tedes orales, vale. Entón, empezamos polas escritas e depois vamos ás orales. Orales. Sí. Pues, pero son orales. Ele presentou unha por registro. Eles teñen as orales, entón empezamos polas de Grupo Mixto BNG. Polo rogo, entón. O cruzamento da estrada da praia coa Rúa Pardiñeira presenta diferentes eivas como unha costa pronunciada ou varios desniveis entre Beirarrúa, Sumidoiro e Estrada. Ademais, a pintura do paso de peóns próximo, moi deteriorado, ten provocado algunha caída. Atendendo ao exposto, desde o BNG solicitamos que o Goberno Municipal atenda as eivas desta contorna para garantir o tránsito de peóns por unha rúa con tal alta demanda. Sí, contestamos, contestas. Dicir que o proxecto está encargado xa, que vai ca Rúa Real, o sea, está en tronca, que é certo, esa parte está... Esa parte que une a Pardiñeira. Exacto, coa Rúa Real. A estrada da praia. Aí o que se vai a facer é o que lle encargamos ao técnico, que xa ten casi redactado, non sei incluso se xa o entregaría. Bueno, pois é o amaño de toda a Rúa Real con ese tramo, con ese trozo. Logo veremos cando se execute a obra, teremos que facer por fases ou como sexa, pero o que se trate de facer a reforma xa completa de todo. Aí hai varias ideas. Un é rebaixar o chan para que eso, os coches que veñen da parte arriba, os vehículos que baixan a moita velocidade por aí moitas veces, se eso vai rebaixado faz como un paso de cebra ao revés, en vez de un paso de cebra elevado, un paso de cebra afundido. Eso é unha opción que ela está estudiando e tal, non? A outra opción é deixalo igual, pero rebaixado, que quede ao mesmo nivel, que non haxa un salto. Pode haber un salto para arriba e un salto para baixo, vamos, pero tamén pode haber a solución de rebaixar e que quede nivelado, porque hai espacio. Se vos fixades, se vades por ali, mirade a acera que hai onde está a mercería. Esa acera, se vedes o bordillo, prácticamente está a nivel do chan. O sea, o chan da estrada da praia está á altura do bordillo. O sea, aí se podría rebaixar. Eso é unha das cousas que ele está mirando, porque claro, aí tamén temos o condicionante de que é o camiño inglés. Entón estamos vendo como o camiño inglés, que é o que está pedindo en estes tramos urbanos e tal, para facelo dun xeito xa que non teñamos moito problema co patrimonio. Bueno, pasamos rogos, rogos ti, vos tiñades orales, non? Rogos orales, sí. Sí, bueno, fai algo máis dun ano, no lugar da Picota abriuse un camiño que fai conexión coa urbanización Costamiño. No momento en que se abreu o tránsito, este grupo trasladou a necesidade de poñer a sinalización precisa para evitar accidentes, xa que conflúen nun punto 4 camiños. A día de hoxe todavía non se fixo esta sinalización, polo que solicitamos ao Goberno Municipal que na maior brevidade instale sinais co fin de evitar accidentes. E a segunda, o Parque Infantil de Tras de Oroña presenta unha situación de abandono total, xa que non dispón de xogos e o pechado está en malas condicións, polo que solicitamos ao Goberno Municipal que faga unha rehabilitación deste parque infantil.
Parque Infantil de Trasdoroña. O de Leiro. Pero aí no de Leiro sí que se fixo unha actuación, non? Non se fixo... Pero o vallado todo? O vallado non. Pero que roubaron os aparatos? Roubaron todos. Bueno, columpio, vamos, porque tiña mucho se pouca cousa. Non tiña moitos aparatos. E quedaba por cambiar a valla por todo o medio. Entón que roubaron o columpio e non había un balancín destes de muelle? Roubaron todo, o que había. Bueno, pues... Columpio. Bueno. Xa van 2 ou 3 veces que o roubaron. Xa non é unha vez. Sabe que se pode e se sabe. Bueno, pois a mellor o que teremos que plantexarnos é se poñelo ou non. Pois igual poñer outra cousa. Se estamos poñendo algo para que non lo roben cada vez que o poñemos, pois é que... Eu sinto moito, pero... Non sei que veciños usan ese parque aí, quen vai aí, pero, a ver, terá aí veciños enfrente. Nadie ve nada, tampouco. Non, queda bastante baixo. Non hai casas alrededor. Hai unhas casas ali enfrente, non? Era o cementerio de Leiro. Sí, o cementerio de Leiro, hai 3 casas enfrente. Según baixas ao cementerio, as casas, hai 3 casas. Se van de noite. Joder, é que de verdade, que tamén está lo repoñendo para que non lo estén roubando. Bueno, pois tenemos que poñelo con, non sei, con que... con... Con pastor. A ver, era o cruce, me dicís o cruce de onde está a Picota, cruce Picota, señalizar. Desto, de feito, fixeron un informe á Policía Municipal. Eu me recordo que xo pedirades isto, fixeron un informe. Vale. E despois nos queda o de Parque de Trasdoroña, Parque de Leiro, máis ben, bueno, Parque Infantil. A ver, estamos tendo un problema, o sabedes, o vedes ao mellor nas redes sociais, estamos tendo un problema xa non só co vandalismo, sino tamén cos roubos. Están roubando bastante. O outro día entraron no pabellón municipal, non sei se o sabedes, e roubaron, bueno, pois había un aparato de música e unha televisión que levaba os profesores que daban ali gimnasia, e o deixaron xusto ese día, o deixaron ali guardado, que foi este fin de semana. E entraron e o roubaron. Estamos tendo roubos de mobiliario, roubos de iluminación, roubos de estacas, hasta estacas onde poñemos os bibás estos da playa, na playa de Ribeira levaron 4 estacas. Eu fui preguntar ao Xerromeo canto costaba unha estaca desas, son 4 euros. Se roubaron 16 euros, para que vexades que negocio fai. Bueno, pois ese é un tema que temos que, bueno, que por desgracia xa non falemos do vandalismo, porque xa Parque Infantil Trasdoroña, vale. Bueno, pois eso, a ver, o Parque Infantil, agora temos que sacar a licitación o Parque de Bemantes, que vamos a sacar pronto. A ver, sacaremos un primeiro, porque un vai co pose e o outro vai co remanente. Entón sacaremos o Parque Infantil de Bemantes e que a empresa que lle adjudiquemos podemos dicir que nos traigan os columpios, vale? Pero eu columpios nos poñería, verdad? O tema é que póñese el leva. Pero non é unha maneira de soldar ao suelo, eso, vai. Está, vai. Como están con bases de... Es que non sei familia numerosa. Bueno, veña, vamos a... Estos son robos. Preguntas, sí. Preguntas do Grupo Mixto BNG. Alberto. O Día das Letras deste ano está dedicado ás cantereiras, personificadas nas pandereiteiras de Mens, como recoñecemento á importancia da poesía popular oral que acompañaba a nosa sociedade desde sempre. A menos dun mes da celebración desta data, ten o Concello de Miño planificada algún tipo de actividade para poñer en valor a figura destas mulleres, así como as nosas letras en xeral. Se é así, en que consistirían ditas actividades? Eu creo que sí, vamos contestando unha... Bueno, sí, afortunadamente está planificado, orzamentado, porque senón a estas alturas xa non chegaríamos a tempo de nada. Este ano pois levamos unha grande alegría porque o Día das Letras está dedicado ás cantareiras
precisamente en Miño temos boa canteira de cantareiras de todas as idades, dos 3 creo que hasta os 70 anos temos cantareiras. Polo tanto, este ano non traeremos ningunha actuación de fora, porque estamos ben servidos en Miño e ben representados. Vai no organizar o Castro, vai no organizar o Concello, pero o que é a actuación e o acto de homenaxe ás cantareiras está organizado polo Castro, e me vades permitir que non destripe en que vai consistir. Vai ser un acto no que van a participar os distintos grupos, teñen un proxecto fantástico e creo que vai ser moi bonito, que xa vos convido a todos a asistir, pero bueno, vámoslo deixar para o anuncio cando toque, porque non lles vamos a adiantar a sorpresa, se vos parece. Veña, segunda pregunta, Alberto. Queda pouco para que comece a tempada de verán e desde o BNG entendemos que unha boa planificación é necesaria para atender o aumento na demanda de servizos, así como atender as necesidades propias do verán. Atendendo ao exposto, o Goberno local ten algunha previsión para a contratación de persoal temporal para a tempada de verán? E se é así, podría detallar a tipoloxía de prazas ofertadas para cada posto de traballo? E xa por último, cal sería esa previsión da publicación para esta oferta de emprego? Sí. Bueno, tiñas ti para contestar. Sí, bueno, xa está feito, son 3 obreros e un capataz, como todos os anos na tempada de verán. Descoñezo se está xa publicada despois os socorristas. A da hora xa está publicada. A da hora está publicada, sí. 5 controladores da hora do estacionamento. Pero sobre eso, unha xente tamén, non, Ignacio? El personal de verano. O personal da contratación da hora. Está publicado. Quedarían os socorristas. Sí. Estáse traballando nas bases. Se contratou, se sacou unha lista tamén para a sustitución da bibliotecaria, para que non quede o servicio sin. Esa é unha lista de emprego. E despois, pois, os policías auxiliares xa os contrata directamente, xa nos acollimos, non? Sí, xa en diciembre de cada ano. Sí, xa o fai a Escola Galega de Seguridade, que está na Estrada, mirando os auxiliares, o sea que teremos 3 peóns e un oficial, que xa están as listas dos admitidos e tal, 5 controladores de aparcamento hora, socorristas veremos a ver se serán 12 ou por aí, non? Vai ser igual que o ano pasado. Igual que o ano pasado. 14 son ao final. 14, despois os 2 policías auxiliares, limpeza de baños, probablemente iso o contratemos a través dunha empresa. Porque o ano pasado tuveramos unha serie de problemas que estamos aí falando para ver se o custa e tal. Tuveramos os problemas porque, claro, cando tes eso nunha persoa e a persona se che dá de baixa, tes un problema. Entonces eso vamos a ver se facemos a través dunha empresa e o sacamos. E logo nada máis, non sei se eu creo que non se me esquece ningún salud, eu creo que non se me esquece ningunha máis. Bueno, segunda lista. Terceira. En marzo do ano 23, o Goberno local de Miño e o delegado do Goberno na Coruña anunciaron públicamente a contratación do proxecto de mellora da conexión da Nacional 651 coa AP9 no Concello de Miño, unha obra longamente demandada pola veciñanza e indispensável para mellorar a seguridade viaria neste tramo. Este proxecto suporía un investimento de 5,7 millóns de euros e suporía a construción dunha ligazón que permitiría facer todos os movimentos de tráfico entre a AP9 e a Nacional 651 independentemente do sentido da marcha e evitar as frecuentes conxestións que se producen principalmente no verán e evitando tamén o tráfico pesado polo centro urbano de Miño. Mais de 2 anos despois non volvemos ter noticia deste compromiso do Goberno do Estado coa veciñanza de Miño. É coñecedor o Goberno local se esta obra está xa contratada e se é así, cando se prevé que poida comezar? Tamén sabe o Goberno local os prazos para a súa finalización? Esta pregunta sí que se comentou, eu recordo aquí que fixeras ti, Alberto, unha proposta de, creo que era de ampliar o paso baixo ferrocarril aí no cruce ca Galea,
baixo ferrocarril, non baixo a Nacional 651, aí no cruce da Galea. Eu comentara que, efectivamente, ese é un tema que ten que facer estradas do Estado, pero que estábamos traballando principalmente, a miña presión está dedicada única e exclusivamente a este proxecto, porque entendo que é un proxecto vital para o Concello. Non solamente para o noso Concello, incluso para o Concello de Pontedeume, que por o tráfico de camións, de vehículos e tal. Vos, se vos dades conta agora mesmo, se ves desde Leiro ou de Viadeiro e queres ir a Ferrol, non podes coller aí un enlace de autopista, tens que ir á praia. O sea, iso provoca que ou cruces por Bañobre ou cruces por Miño, o cual estás metendo tráfico por un sitio que non ten sentido. O tráfico dos camións que veñen para Leite Celta ou para o polígono de Vidreiro ou outros polígonos e tal, salen pola estrada e ou van por a urbanización Costa Miño, que está prohibido, que o temos prohibido, pero ainda hai algún que vai, ou suben por Bañobre, cruzan Bañobre hasta a Nacional, ou veñen por Miño, que é o caso máis habitual, co cual se producen unha serie de molestias e de conxestións que é difícil de asumir. Entón, con estas condicionantes, eu que estou insistindo no Ministerio, é verdad que sí que tanto o delegado de goberno do ano 23, que era o que logo xusto despois de ter aquí Miño, o día seguinte foi cando nombraron ministro, debe de ter suerte de vir a Miño. Entón, claro, efectivamente en carreteras contrataron a unha empresa, uns gabinetes técnicos que están facendo os distintos modelos, non? Eu lle puxen varios condicionantes. Un deles é que teñan entrada e saída en todas as direccións. Outro deles é que non pasen da vía para baixo. E outro deles é que non pasen da línea de límite de costas. É dicir, que non interferan na línea de costas ni na línea do ferrocarril. Ante ese condicionante, que a verdad que constriñe bastante as posibles solucións, bueno, pois o gabinete que está ahora redactando parece que ve unha posible opción de facer aí un enlace. Incluso creo que casi non afectaría as expropiacións, que incluso no espacio ese que vemos aí, que parece que está moi acogotado todo, pois facendo por encima e outros por debaixo e tal, parece que se podría encaixar. Este estudio chamanlle, este é o estudio que eu teño anotado aquí, chamanlle, esta é a orden de estudio previa al proxecto e estudio de soluciones. É dicir, unha vez que esta solución este plasmada, vos vou a dicir cal é o recorrido, porque se queremos falar de plazos para isto, despois desto, cando isto este feita a solución, este elixida a solución, que isto fai no Ministerio, ten que poñerse de acordo con autoestradas, porque seguramente hai que cambiar o peaxe, tal. Bueno, porque aquí o que se trata, que non explicaba, o que se trata é que un veciño de Miño, que no verán, cando isto está saturadísima a praia, e ves da Coruña e queres salir en Miño, pois non te apetece nada pasar por todas as escolas que hai na praia de Miño para vir á túa casa. Entón, que pasa? Ou sales en Bergondo, ou entón tens que facer un enlace aí ca Nacional, que é o que se pretende con todo isto. Ou se ti queres salir, eres de Lugo ou de León, e queres ir a volver á túa casa despois de estar na praia, o que queres é coller a autoestrada, moi ben, pero se queres coller a Nacional, por onde subes? Subes por Miño, co cual se producen uns atascos morrocotudos que vemos aí todos os veranos. Entón, que se trata con isto? Que a persoa que queira ir para Lugo sin pagar a autoestrada, porque non hai autoestrada hasta Lugo, poida coller a Nacional. Entón, subiría polo enlace da autoestrada, chegaría aí ao nudo, en ese nudo que teña a opción de coller a Nacional. Como se facería iso? Se pretendería facer unha rotonda na Nacional, xusto debaixo do viaduto, máis ou menos ao salir de Miño, se vos dades de conta, se non sale de Miño, e outra rotonda donde está agora a cabina de peaxe. Por eso hai que trasladar as cabinas de peaxe, hai que mover aí. Iso é o que están intentando encaixar. A verdade que, polo que me dixeron a min da demarcación de carreteras, vai bastante avanzado eso. E logo, unha vez que eso este feito, pactado xa con autoestradas, porque claro, hai que medir as alturas, bueno, todas estas cuestións que son condicionantes, tocaría logo a redacción do proxecto de trazado. Despois sería a supervisión polo propio Ministerio do proxecto de trazado. Isto todo foi unha consultora. O Ministerio supervisa o proxecto e logo sería a aprobación provisional do proxecto de trazado. Eso sería unha aprobación provisional que, unha vez aprobado, facería o trámite de información pública e oficial. Aí é onde eso pasaría a información pública. Entonces todos nós, poderíamos alegar.
vale? Eso aí sería onde podríamos alegar. Eu o que estou intentando, lóxicamente, con eses... Claro, a min o de carreteras eu non lle podo decir o de carreteras oye, isto que teña unha inclinación do 6%, isto que... Eso, lóxicamente, eu non teño coñecementos, nin teño equipo humano técnico, para iso está a consultora que traballa para o Ministerio. Entón, nós, si que lle puxemos esas premisas, é dicir, nin afectes a zona de costas, nin afectes a vía do tren. É dicir, a vía do tren, insuperable. Entón, claro, aí iso constriñe bastante. Bueno, unha vez feita a tramitación de información pública, pasaría a aprobación definitiva do proxecto de trazado, que aprobaría o Ministerio. Logo sería a redacción do proxecto constructivo, xa o que se vai a construir, exacto e tal. Logo a supervisión do proxecto constructivo, que facería o Ministerio, a aprobación definitiva do proxecto constructivo, e logo a licitación das obras, e logo o inicio de expropiacións, en caso de que houbera expropiacións, que polo que se ve prácticamente non hai casi expropiación, polo que se ve no espacio que hai ali no contorno. Claro, logo veremos se veñen moito para aquí para arriba, eso habría que verlo. Claro, na rotonda que hai, que se facería na Nacional, aquí ao salir de Miño hacia a Prata, aí hai unha rotonda grande, claro, e ao mellor nos laterales, me parece, polo que me decía a min o de carreteras, me parece que ese terreno xa estaba expropiado de cando se fixo a Nacional e depois de cando se fixo a autoestrada. Parece que xa está expropiado. Sabedes onde vos digo, non? Xusto salir de aquí pasado... Bueno. Entón, probablemente non é ese proceso. Bueno, unha vez iso, adxudícase a obra e xa facerían a obra. Bueno, a min o que me dicen que unha vez que se aprobe a orden de estudio previo ao proxecto e estudio de solucións, que é o que están facendo agora, digamos que é o primer, o que se fixo hasta o 2023-24 foi como un boceto, era un boceto de ideas, que era o que, cando veu Pose Miñones, que era o delegado do goberno, fora o que anunciáramos, esa intención do goberno de asumir eso. Eu lle pedira a Pose Miñones esa declaración pública. A ver, é evidente. Por que lle pido? Porque é un compromiso que adquire o Ministerio. Se nós non temos ninguna declaración pública, se hoxe na prensa ti non tuveras ninguna hemeroteca, mañán vas ao ministro de turno que cambian, porque van cambiando, e dices, oye, mira, aquí hai estes compromisos do goberno. Por iso eu intentei que sempre houbera compromisos públicos. Que me dicen eles? Que isto, se todo vai razonablemente ben, en 3 anos estaríanse facendo a obra. É dicir, estamos falando do ano 28. Claro, se, por exemplo, imaginade, pois, cando hai o proceso de alegacións, presentan alegacións X un montón de xente, pois claro, iso retrasa o proxecto. O sea, todo depende de a veces de aspectos que non teñen que ver ca propia administración. Alegacións, informacións públicas, a licitación das obras. Ti cando sacas a licitación das obras, imagínate, o proxecto son 7 millóns, e ao mellor hai baixa temeraria, xa tens que justificar a baixa temeraria, claro, xa complica, e ao mellor aumentas 4 ou 5 meses máis. Bueno, pois todo iso ten unha complexidade, pero se todo máis ou menos vai normal, o que calculan é que en 3 anos estaría. Bueno, a min a expectativa que me dan, e me dicen que, bueno, que a empresa consultora que está agora traballando para eles, que posiblemente se ve que aí que sí que se pode encaixar, porque había uns bocetos iniciales que eran totalmente inasumibles, totalmente inasumibles. Entón, bueno, eu creo que eso vai levar o seu tempo, ten un coste, evidentemente. Isto, claro, unha vez que se aprobe definitivamente polo Ministerio, o Ministerio ten que dotar o orzamento. E aí, claro, son unha cantidad, son bastantes... Bueno, para nós 7 millóns son moitos, para o Ministerio de Fomento 7 millóns, pois non creo que sea a morte deles, pero bueno, que eu xa vos digo, para o sea, eu creo que en eso estamos todos de acordo, é moi importante, ese enlace para miño é moi importante, porque é un proxecto de futuro para toda a vida. O sea, para min é un dos proxectos máis importantes que temos ahora mesmo entre mans. Bueno, pasamos á cuarta. Sí. Varias veciñas da localidade teñen trasladado ao BNG unha posible falta de axilidade nos servizos sociais no referente a axudas de emerxencia social, así como que os alimentos e outros materiais de primeira necesidade que se reparten a familias en situación de vulnerabilidade poden ser escasas ao non cubrir as súas necesidades. O Goberno local ten recibido este tipo de queixas, valora o Goberno local a posibilidade de aumentar as axudas en forma de alimentos e outros materiais de primeira necesidade para cubrir as necesidades de cada familia en situación de vulnerabilidade. A ver,
Non temos ningunha queixa de un mal funcionamento dos servicios sociais, todo o contrario. Eu creo que agora, eso non é que é o meu cometido, que non son a concelleira, pero creo que ahora mismo o Departamento dos Servicios Sociais funciona moi ben. É dicir, as técnicas e a administrativa, desde logo, teñen un funcionamento para min inmellorable. Son grandes profesionales, están traballando arreo. Por parte dos alimentos, non temos queixa, é dicir, aquí cando unha persoa solicita alimentos, prácticamente se lle dan ao momento, e despois incluso se contempla se tería dereito a eles ou non, se posteriormente non tuvera dereito, tampouco se iba a devolver, non se lle volverían a dar e tal. En canto á posibilidade de aumentar as axudas de emerxencia social, ahora mismo, non sei canto está, en 750 ou así. Entendemos que é unha cantidad suficiente, teñen que justificala, lóxicamente, para saber que é, pero en principio non temos pensado aumentela, incluso temos bastante máis alta que concellos de bastante máis envergadura, como pode ser o Concello de Ferrol, que ten máis de 70.000 habitantes. Entón entendemos como suficiente. Esa última, nos últimos anos o Concello de Miño foi recuperando antigas sendas e abrindo novas para o uso e disfrute da veciñanza e visitantes. Mas hai que ter en conta que estas sendas precisan dun control e mantemento debido á propia vegetación que a rodea ou a composición dos camiños, moitos de terra que co paso continuado da xente poden sufrir desperfectos. Desde o BNG de Miño observamos como algunhas sendas presentan un mantemento mellorável, non só para o disfrute visual, senón tamén para garantir a seguridade e o paseo agradável das usuarias. Atendendo ao exposto, o Goberno local realiza un control e mantemento periódico das diferentes sendas da localidade, de ser así, como é a planificación? Evidentemente o Goberno local, claro que cando abre unha senda é consciente de que ten que ter un mantemento. Entón, vamos a ver, non é que haxa, como dixo Cati antes, un protocolo, simplemente que cando hai que limpar ou cando hai que desbrozar, pois se fai por o Departamento de Obras e cos obreros que haxa disponibles. Hai que ter en conta que estas sendas, e ademais é unha cousa moi importante, teñen o recoñecemento de sendeiro azul, é dicir, eso xa require unha calidade, é igual que bandeira azul. É dicir, se non o texto quitan, o sendeiro azul fai inspeccións periódicas para garantir non só a calidade do sendeiro, senón a seguridade, según as normas e recomendacións que son a Fundación de Biodiversidade dos Organismos. Isto axuda a verificar o estado da señalización, non só a limpeza, a sinalización, a limpeza do sendeiro, a ausencia de peligros para os usuarios, e así ten puentes ou miradores tamén se inspeccionan. As inspeccións non é que sean aleatorias, simplemente son periódicas e se fan por organismos alleos ao Concello que moitas veces non avisan, polo tanto é obrigado, que é certo que pode caer un árbol nun día puntual, pero se retira inmediatamente. Entonces, claro que somos conscientes. E a planificación, xa che digo esa, simplemente facer unha revisión bastante continua precisamente por eso, porque non sabes cando vai vir a inspección. Sí. Lena, colle o micrófono. No dichoso pliego de mantemento van incluídas. Sí. Ese pliego que salirá un día destes, eu creo que vai salir agora, espero que salga agora xa pronto, pero a ver, aí nas sendas é verdad que son zonas, en algunhas zonas non é tan fácil como en outras. Por exemplo, na Fraga do Xarío é moito máis fácil ir a limpar porque non tes condicionantes de rede de natura, bueno, na senda dos sentidos tes moitos condicionantes, incluso o uso de maquinaria e demais tal. Que tes tamén? Pois tamén tes o típico simpático, por non chamarlle vándalo, porque xa está, o sea, que vai, sabes que temos unhos postes con cordas para delimitar a zona onde pode haber perigo e tal, pois vai o típico simpático que se senta na corda, balancease e rompe os postes e rompe tal. Na Fraga do Xarío hai un tramo que había de escaleira, que iba en terra, e había todo un lateral con corda e paus, bueno, pois está totalmente destrozado. Entonces, a veces é desmoralizante, que supón un coste importante, porque non é solamente o material, sino é as persoas de mantemento que van a fazer ali un mantemento, pois que caeu un árbol, ou cortas e tal, e van limpando, ou faz un camiño, pois pasa auga, se encharca, bueno, pois faz un rego para que a auga se vaya e tal, e ves esta labor do persoal de mantemento, que volves aos 5 días ou 6, e ves que eso foi destrozado por algún simpático, por chamarlle de alguna maneira. Sabes, eso é desmoralizante para os traballadores, porque claro, os traballadores fano
a costa de que quedan outras cousas sin facer. Entón están facendo, e de repente vas, fixeches ali un canal ou puxeches os postes e tal. Ostra, aos 4 días vas outra vez e os postes outra vez rotos. E claro, eso, eu creo que o bon que ten as sendas é que cada vez circula máis xente por elas. Eso é o bon que ten. E de feito, hai moita xente que vai facer deporte. De feito, a min me chaman moitas veces algún, oye, que fun a correr por tal sitio, que va a un árbol, bueno, nos pasan aviso xente que vai facer deporte. Eso tamén fai un pouco, fai de vigilancia, non? Porque, claro, ao final non pode estar a policía, non poden estar os poderes públicos vigilando todo. Todos os ciudadanos, de alguna maneira, vigilamos e temos que tamén colaborar. É unha mágoa, porque, efectivamente, a rede de sendas que temos se vai ampliar e tal, pero, bueno, o mantemento moitas veces depende deste tipo de xente. Ahora mismo, sabedes que estamos ampliando o paseo marítimo, que se fixe unha ampliación alá por debaixo da depuradora, se ampliou a escollera, no límite xusto de costas e demais, xa falamos con costas, co permiso, temos unha subvención tamén da Xunta de Galicia e tal. De feito, estuvo a delegada, que estuveras ti, con Viñera Chus, estuvéramos varios e tal. Estuvemos ali, e claro, ali eu sei que se xunta moita rapazada ali, e vamos a poñer unhas estruturas de madeira tipo o que se puxo na praia de Marín. Claro, se agora pos unhas estruturas de madeira para que a xente pase ali, o día que fai sol te sentas ali a ver o sol por de verán ali na praia da Ribeira e tal e cual, claro, pero empeza a ir xente, uns co spray, outros con romper as madeiras, outros con non sei que. Claro, a veces pasa alguén, porque a min a veces me ven alguén e me di, oye, mira, pero es que está aquel pasamano roto, como te dices así? Mire, que fai unha semana estaba perfecto. Entón, claro, eso a veces é falta de mantenimento, pero non é falta de mantenimento. Estos cuadrúpedos que vipean, é o que hai. Bueno, non sei se... O sea, xa tradicional non podía marchar de aquí sen facela. Ou algún avance na tramitación do NIO? Non. A ver, Fátima. Bueno, a Xunta de Galicia concedeu unha subvención de 256.932 euros para a rehabilitación da escola unitaria de San Xoán e Perves, co fin de transformala nunha escola infantil. En que estado se atopa actualmente este proxecto? Pois eu creo que o falamos, está xudicado. Contesta ti, sí, queres, Ignacio, sí, que tes os... Foi licitado, está proposta para a xudicación. Requeriuse ya a empresa que está proposta para a xudicación que presenta a documentación. Remata o prazo para presentar a documentación, que a garantía, bueno, non sei decir a data exacta, pero está nestes días, quero decir, para presentar a documentación. Unha vez que presenta a documentación, a xudicas. Pero falta que está nese trámite, que ten que presentar a empresa proposta para a xudicación, documentación. Alguna máis? Nada? Listo? Das permiso, Alberto? Bueno, pois entón levantamos sesión, que son 3 horas exactas. Bueno, pois... Alberto preguntou ahora, que preguntou ahora? Ah, o do NIL.